Make me think nothing in me ashames. But in the end, all that matters is that you heal yourself in the place you belong. Yeah, the one you call home. We can find it anywhere. I miss those foolish conversations by fire. Inventing stories while we drank and played. Do you notice how my voice always changes? Every time I talk about them. What I'm saying, does it sound familiar? Do these lyrics speak to you, my friend? Don't you worry, it's not a Moriña. Trust me when I say it's not the end. Now you know all that matters is that you heal yourself in the place you belong. Yeah, the one you call home. We can find it anywhere. Muchas gracias. Pues gracias. Ramiro. Espera, déjame la antes. Bueno, tenemos apenas 2 minutos y tenemos que explicaros una cosa que para nosotros es muy, muy importante y para la que vosotros vais a ser fundamentales. Ya sabéis que la radio en muchas ocasiones tiene tanto de magia como casi de engaño y nos tenéis que ayudar a hacer una pequeña trampa. A ver, ¿sí? Como hoy es un día especial, 28 de decembro, Día dos Santos Inocentes, o programa tamén comeza de xeito especial. Comeza polo final, comeza como unha especie de despedida. E que pasa coas despedidas? Que hai que aplaudir como se fora un programa espectacular. Entonces, cando aquí comece pola despedida, queremos que aplaudades como se non houbera un mañá, vale? Como se Comezamos hubiera rematado o programa aplaudindo. e fose maravilloso. Bravísimo, bravísimo, berros, o que sexa, pero aplaudindo moitísimo. Eso é, vale? con moitas ganas. Tedes que aplaudir con moitas ganas como se isto acabase de rematar en canto empece, de acordo? Contamos con vos, eh? Prometido, veña, imos. Da Radio Con.
Así foron a primeira e a segunda edición da Radio Conta. Pero nós estamos facendo aquí un programa solidario. Viñámonos escuitando. Viñades escuitando. Temos no vecino. Entón, xuntámonos todos os compañeros das radios da Coruña, que iso é algo que nunca sucedera, nunca pasara, en ningún sitio. Non creo que nunca vos xuntaredes para facer unha cena ou así. Sí. Sendo como sodes os da radio, mi madriña que Moitas gracias a todos. De verdad, un honor, un placer. Imos facer reconto. Antes de acabar, reconto final das achegas de toda esta tarde. Ten os datos definitivos, Alfonso Hermida. Hola, que tal? Boas tardes, Moncho. Boas tardes a todos e a todas. Sempre hai unha segunda oportunidade e hoxe a radio demostrou, Non hai palabras. Xa non quedan palabras. Grazas. Me parece una iniciativa muy buena, neno, porque la peña necesita que la ayuden, ¿me entiendes? Como mi colega el Josito, por ejemplo, el otro día. Tropezó, neno. ¿Y quién fue a ayudarle? Nadie, ¿entiendes? La peña pasando suya y fui yo. Y dije, hay buena gente en el mundo, me dijo él. Dije yo, pues sí, ¿entiendes? Flipado. Andar de parranda e dormir de pé. Cousa bonita, a Radio Conta. A radio é solidaridade, esencialmente é solidaridade. E a radio naceu para poner máis xustiza, máis igualdade, máis solidaridade. Además, pedimoslle que actuara na primeira edición da Radio Conta, implicouse tanto que nos deu máis forzas para seguir preparando aquel programa. Agora foi dicirlle se quería estar hoxe aquí e non houve demoras, nin esperas. O si foi inmediato. A Radio Conta querelle agradecer especialmente a súa colaboración a Xoel López. A radio, para min, é o medio de difusión máis maravilloso que hai, porque é o máis verdadeiro, ¿no? Como todo flúe con máis naturalidade, ¿no? E todo o que acontece é moita verdade. E, desde logo, é un medio de escape, ¿no? Que non pon a radio para evadirse un pouco, para saber o que pasa no mundo, para todas esas cousas que eu creo que a xente sigue facendo, ¿no? Supoño que hoxe en Galicia estará todo o mundo superpendente de nós. Chamase Parque de Riazor, campo das Escravas, que máis ou menos na zona, vamos, onde están agora o colexio. Foi o primeiro campo propio do Deportivo. Sí que teño documentado algún partido no que non se pode xogar máis porque se perden os balóns porque caen a auga. Entón, isto remediaron poñendo un tipo nunha barca. A película era Fresh Connection. Esa película tuvo 5 Oscars, un deles a mellor película, e estaba Fernando Rey. Hai 50 anos soaban as voces dun coruñés universal do que acabamos de falar agora, Fernando Rey, nunha histórica adaptación radiofónica de El ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Porque vean vuestras mercedes clara y manifiestamente el error en que está este buen escudero. Bueno, pues así son hoxe na Radio da Coruña os protagonistas da universal obra de Miguel de Cervantes. El Quijote, Santiago Fernández, e Sancho Panza, Manuel Lorenzo. En lo que toca cómo has de gobernar tu persona y casa, Sancho. Porque sé más refranes que un libro. A hora de facer balance destas 3 extraordinarias horas de radio local. Penso que moi ben, temos que agradecer a todo o mundo e tamén a xudade está desaxudando que os dereitos humanos sexan unha realidade para moitas persoas. Moitas grazas. A Radio Conta. Transmiten Radio Galega, Onda Cero, Radio Marca, Radio Voz, Radio Intercoruña, Radio 5 de Radio Nacional de España e Radio Coruña Cadena Ser. Desde o Teatro Rosalía Castro da Coruña, isto foi todo na 7ª edición de Radio Conta. Gracias por escoitarnos. Ata outra mellorada. Para todo! Para todo! Silencio, no! Sentádevos aí, sentádevos. Touri, pero para, Touri, pero que faz aquí? Pero vamos a ver, sentádevos cada un no seu sitio. Acaban de chamar de arriba os jefes das radios todas, o G8, os jefes, os que mandan, os que moven os fíos. Pero a ver, que non valeu nada, que hai que volver a empezar. Como? Os millores profesionais de Galicia aquí e non hai un que lle sepa dar o botón para gravar, joder. Que hai que volver a facelo, sentádevos cada uno... Ainda encima, este é o señor que leva todo isto, ¿no? No. Un jubilado, como vai salir ben isto, por favor? Quen lle fixo estilismo ainda encima? Onde vas con esa pajarita, Moncho? No, digo en serio, non valeu nada. Hai que volver a empezar todo colla escaleta. O que saliu mal, por favor. Por favor, os da cadena COPE, espabilarme,
Vamos, por favor, veña, todos ao mesmo sitio outra vez, vamos facer a rolda desde o principio. Dende o principio, todo igual. E vos, xa sei que levades 3 horas aí, que tedes o cu xa sin raya. Pero, como se acabáramos de empezar, por favor, vale? Necesitamos... A ver, señor, desperte, que desperte alguén a aquel señor, por favor. Veña, xa, vamos xa. Kiko, vamos a empezar. Moncho, déxame a min, por favor, ti vai pa casa a pasear. Vai pasear pola Rúa Real, macho, que é o que tens que facer agora. Paseo marítimo. Bueno, se ves de parte do G8 ese... Pues... Volvemos, Moncho, volvemos. Igual te deixamos despedir, xa veremos. E se non, estás despedido xa. Ven. Vamos a empezar polo principio. Outra vez. Empezamos outra vez. Kiko, ti eres o primeiro. A quen lle dedicamos esta Radio Conta, repetición de Radio Conta? A segunda parte. Pois a Radio Conta dedicas este ano a ASANOG, Asociación de Nenas e Nenos Oncolóxicos de Galicia. Pero non crean que esta xente é xente tristeira, pesimista e o contrario. As familias de ASANOG están feitas de pasta de sorriso, de forza e de audacia. O cancro tocoulle a eles, pero tamén nos pode tocar a calquera de nós. A Radio Conta é un vehículo de solidariedade nas ondas. Non queremos caridade, queremos compromiso, investigación e medicina. As nenas e nenos con cancro son hoxe os protagonistas da Radio Conta. Alejandra López, Radio Nacional de España. Hoxe a Radio Conta está en todas partes, aquí, nas ondas, pero tamén nas redes sociais. Temos Twitter, temos Facebook, Instagram e, por suposto, os nosos redeiros que nos axudan a que hoxe este programa navegue sobre o cancelo a Radio Conta 2019. E se ademais de escoitarnos queren vernos en directo, xa saben, por primeira vez, streaming a través da web do Concello da Coruña. Estamos máis conectados ca nunca. Jesús Sobrino, Radio Marca. Imos ter, como sempre, neste programa na Radio Conta, moita música. Na primeira hora estará con nós Brais Morán, na segunda as Tanxugueiras e na terceira Pablo Díaz. Ídelo pasar moi ben, xa veredes. Máis contidos con Isabel Bravo, a nosa compañeira de Radio Coruña Cadena Ser. Moi boa tarde. Actuacións musicais e tamén moitísimo humor. Por aquí van a pasar... E non se despiste ni un minuto Moncho Borrajo, porque ademais de facernos rir moito, igual ata dá algunha sorpresa. Vai estar o gran Touriñán. Canto de debemos os da Radio Conta, Touriñán, nesta edición de a Radio Conta. E vai estar tamén a actriz Marita Martínez, porque ela é unha especialista nesto de facer improvisación. E deso tamén vivimos nun mundo como é o radiofónico. Así que improvisación para rirse neste caso, como ela di, rirse é unha actitude. Pois sumémonos todos a esa gran meta e a ese objetivo. Antía Díaz, Radio Voz, adiante. Bueno, levamos aquí 7 anos e xa no primeiro ano contamos cun campeón do deporte aquí en Galicia, Javier Gómez Noya, recordarán, e dende entón o deporte foi importantísimo para nós. E hoxe tamén imos ter aquí deporte, imos ter futuras campeoas olímpicas tamén que van a estar con nós porque imos marchar camiño a Tokio 2020. María Nieto, Inter Coruña. Hai un refrán, un dito moi coñecido que di que o que canta o seu mal espanta. Pois hoxe aquí estamos para espantar, botar fora todos os males. Por eso hoxe imos volver cantar con xente que ten moitísimo talento e moi coñecidos, pero tamén con xente que o mesmo non coñecen, pero teñen tamén moitísimo talento, cos rapaces de ASANOG. Leti García Chas, Cope Coruña. E hoxe tamén aquí na Radio Conta imos coñecer como será Galicia no ano 2063. Tal día como hoxe, un 28 de decembro de 2063, coñeceremos como será a nosa comunidade nun informativo co cambio climático como protagonista. Por certo, no ano 2063 cúmprese exactamente 50 anos da primeira edición da Radio Conta. Pilar Ozores, de Onda Cero.
Bueno, pues tócame a min a parte de dar as grazas a todos os que están aquí, especialmente a alcaldesa que estou vendo, tamén os portavoces dos grupos municipais, están políticos que están aí, pero igual, quen sabe, máis tarde suben ata aquí. Eu estaría esperando. De todos os xeitos quedan moitas butacas libres, así que animámosles a que veñan ao Teatro Rosalía de Castro desde este momento e ata as 8 da tarde, como dicíamos, pois para disfrutar de moita música, de moito humor, de algunhas sorpresas, non sei, o que pode pasar esta tarde por aquí. Ostras, Moncho Borrajo. Claro, claro, Moncho Borrajo. Moito falar da radio, están falando aquí, hai que facer teatro. Na radio sempre había, ai Monchiño, un repetido, como estás? Ai, que ben, é que é verdade. Mira, Touriñán, mira, temos que facer algo, porque na radio sempre estaban as telenovelas, as cousas de... Mira, tesme que axudar. Claro. Sí, porque temos que buscar xente para facer telenovelas aí, para que a xente vexa como se fan. Válenos un pouco de todo, quizá, non? Sí, mira, Fagoche de corresponsal, de enviado especial. Se encontras algún político, vai nos ben, que esos falan moi ben. Pero os políticos estes días están de vacacións, creo. Tú vai buscando, mira, nos falla alguén que saiba escribir. Primeiro, quizá un guionista. Algún guionista na sala, por favor? Un guionista... Se non é guionista, que se comaísta ou pero que ti és guionista, quen dixo eso? Teus pais, que eres guionista ou traballas desto? Ganas esta vida, como te chamas? É moi flaco, non? Chamome Óscar, pero eu levo guión por aí. Non é que sexa pero guionista, este non é galego, que é moi flaco. E ti que premios tes? Eu teño premios, de todo. Ten 4 mestres Mateo. Aplauso para Óscar Cruz, un guionista. Bueno. Un guionista. Temos guións, Moncho. Xa temos un guión. Temos guións, aí, de que hai? Temos de Falcon Crest, temos do que queiras, Touri, do que queiras ti. Pero non che... escoita, non che van pagar nada, Da igual, viven deso, viven do aire os guionistas, Moncho. Sí, claro. Parece o Feirón dos Mallos. Nada, mira, o Feirón dos Mallos parece, Moncho. Teño malas, teño superheróis, teño Falcon Crest... Ai, Falcon Crest, ai, que alegría. Aí hai de todo. Mira, tenme que buscar unha que teña un carácter de carallo, que diga, eu estou aquí. Buscamos algún así, porque hai que facer a Ángela Chani. Espera, que aquí hai unha pequena que ten cara de mala hostia. Ponte de pé, como é o teu número? Ai, mira quen é. Ai, ben, sí, esa vainos de carallo. Ángela Chani. Carallo. Eu son Ángela Chani. Ángela Chani. Sí. Estate por aí porque esta confirma calqueira, carallo. Que máis necesitamos? Despois facía falta un que sea así como moi, como che diría, a ver que falla. Algún parvo, non? Algún parvo, pero non moi parvo. Deso en política nada, Non. Entre os políticos non busques. Busca algún que sea un pouco cabrón, así que non moito, un pouquiño solo. Aí estás me metendo nun lío. Hai algún cabrón na sala? Espera, que teño dous. Tes dous? Sí. Ai, pois entón montamos un rebaño. Tes cara de boa xente. Qual é o teu nome? Eu son Roberto. Roberto? Mira que riquiño é. Paco, Francisco e Roberto valenos para isto, non? Sí. Un é do Bloque e outro do PP. Ademais están xuntos, bueno, como os bois, boa parella. Están xuntos? Sí. Están xuntos, pero medio tan de lado, un cara a outro dando medio moi ben. Búscame outra cousiña. Que máis? Unha muller así que teña personalidade. Mira aí, xa ten. Mira, sí, home. É que estou flipando. Hai algunha por aí. Non tes algunha así que da teña igual, bo de pito? No, vou levar unha, vou mandar unha porque acabo de... Sí. Ai. Perdoa, como é o teu nome? Touriñán, que temos que estar aquí, non penses na noite. Está aquí María. Está aquí María tamén. Que da Marea. Que alegría, sí. Aplauso para María, que non me vai vir. Perdoa. Unha rubia sempre vai ben, verdad? Igual te pisei. Sí. Igual te pisei. Mira, Queres unha actriz, queres? Falla unha que poda por bo de pito. Ai. De pito de pola. Esa vai moi ben. Temos a Marita. Esa vai moi ben. Quizá... Gustoume moito o da pequerrecha de Falcon Crest. Sí, faltame unha. Necesitamos unha máis. Sí, para facer de Phoebe. A ver, eu penso que fai unha que sea destas que son blandas. Ai, non sei que facer. Un pouco pija. Igual Ciudadanos, válenos para isto. Ciudadanos. Sí, porque son poucos, sí. Mónica. Tráeme un. Estar libre. Mónica, di que sí. Moi ben. Mónica. Sí. Vainos moi ben.
Mira, falla tamén un speaker. Bueno, a ver, vamos a aclararnos. Un speaker aparte de ti, porque a mí queres do decir, speaker nunca me gustou na radio. O speaker, un presentador, un home que teña unha voz que digas ai, por Dios, que alegría, como teña todo igual que a voz. Verdad, esos que din Mari Carmen, atópaste ben e dices, eu encantada de todo. Búscame un home que teña unha voz así bonita. Vou fazer un pequeno casting. Non falla que sea moi grande, Vou senón que facer sea un pequeno completo. casting. Usted, o do móvil, fáleme aquí ao micrófono. Hola, que tal? Nada, esto non vale. Non, esa voz non... A ver, por favor. A ver como era isto. Ai, Mari Carmen, atopaste ben. Ai, sí. Podenos valer, Javier? Na, mira, dille que diga queroche moito. Queroche moito. Este vale. Ya está, ven con nos. Este vale, carallo, voy. A ver, Mira, aplausos se para me eles. pusen Estade todo de preparados, todo. porque vamos a participar todos. Home, como está vostede? Sigue intentando. Cantado. Mira, é da miña talla. Moi ben. No, podemos facer un Xa equipo. temos feito. Está listo? Xa está listo, porque despois empezamos a chamar e xa facemos... Que temos primeiro? Falcon Cres, non? Eu Despois... creo que vamos a empezar por Falcon Crest. Xa, teño unhas ganas de ver a Inés Rey, Pequerreche. prepárate. Sí. Pois nada, xa estamos todos preparados. Estamos listos? Sí, eu penso que sí, non? Estamos listos? Moncho, non estamos. Temos a xente xa convocada. Polo que vexo, acabades de montar non visto, a Radio Conta Producións. Pois xa está. Isto quere dicir que vai haber teatro despois. Vai haber teatro. Agora, en nada, para que hora temos, Alfonso? Que series son? Que series son, Moncho? A ver, ven pa aquí. Delas ti. Espera. A ver, ven pa aquí. Ven pa aquí. Aquí temos Falcon Crest, temos La Casa de Papel, e temos un crossover infinito que son moitas series xuntas. Que che parece iso, Touri? Temos de todo. Menos diñeiro temos de todo. Euros non quedan. Pareceme moi ben. Bueno, pois acabamos de montar así, como xa ven, non visto, a Radio Conta Producións, e polo que vexo... Despois imos ter actores, actrices, políticos facendo de actores, facendo de actrices, e imos ter compañeiros... Eso non lle vai costar. Políticos compañeiros dos facendo medios de de comunicación... Moncho, dixeche que estamos por streaming aí no... Ai, sí. Porque estas cámaras son por eso, porque nos están vendo os que non poden estar... Vaya horas de chegar, Están nos vendo tamén. Espera un momento, que están chegando. De onde vides ahora vos? Parvos do carallo, todos sentados e eles chegan tarde. Pa que? Pa que os vexan? Que estaría desfacendo, asquerosos. Todo o mundo sentado e chegan tarde. Ai. É que é hora do gin toni, Moncho. A radio ten un tempo, non se pode pasar 2 minutos da radio. Carallo. Hai un que está dicindo porque me rifa, porque me dá gana. Despois da bronca de Moncho Borrajo. Bueno, pois, gracias. Isto foi todo polo de agora. Neste casting improvisado que acaban de facer, xa temos actores, temos actrices, temos de todo, despois haberá teatro, con eles seguirán, evidentemente con nós, seguirán na Radio Conta, eles, pero xa creo que merece un aplauso, non? Un aplauso grande, non? Preparadevos, ides flipar. E como isto se nos descontrolou de todo, pois imos poñer un pouco de orden. Imos facer a presentación ás 5:20 e pico. Falalles Moncho Viña desde o Teatro Rosalía Castro da Coruña. Escoitan a Radio Conta, un programa ideado, producido e realizado por un equipo duns 40 profesionais do xornalismo de Radio Coruña Cadena Ser, Radio Intercoruña, Cadena Cope, Radio Marca, Onda Cero, Radio Voz, Radio 5 da Radio Nacional de España e a Radio Galega, que achega o soporte técnico e a coordinación de emisións. Nesta 7ª edición colaboramos con ASANOG, Asociación de Axuda aos Nenos Oncolóxicos, nenos que padecen cancro. Ímonos a un dos palcos desde onde lle están contando a Radio Conta ao mundo inteiro. Hola, Redeiros. Hola, Pablo Díaz Bouza, de Radio Coruña Cadena Ser. Que tal, Moncho, como estás? Vexo te ven dende aquí, non sei se me vedes. Estamos por aquí, o Redeiro. A verdade é que estou rodeado... Síntome un pouco así, non sei, especialmente nervioso porque estou rodeado de xente moi importante. Porque estou rodeado desta xente que é moi influente no que se di nas redes da Coruña. E van pasar por aquí moitos, eu teño aquí ao meu lado, por favor, pidilles un aplauso para eles, para o Xío e para Carolina Regueira.
que nos van contar, que nos van transmitir o que se está a dicir nas redes sociais, a aqueles que nos están seguindo pois a través de Twitter, a través da nosa conta de Instagram, tamén a través do noso Facebook, por suposto, a través dese streaming do Concello da Coruña, que se está comentando nas redes, que é o primeiro que se está a dicir, Uxío. Bueno, o primeiro que se está a dicir son as fotos que aparecen de cantidad de coches das emisoras, que, bueno, parece un desembarque este vikingo, que hai moita xente Pero temos permiso, temos permiso, non vai ser que nos este escoitando a policía local, temos permiso para estar aí aparcados. Igual está escoitando a alcaldesa. Aí tamén, efectivamente, alcaldesa, temos permiso para estar aí aparcados, non hai problema ningún. Vale, perdón. E outra cousa que se está comentando bastante foi o vídeo de Estopa, que mandaron amablemente, recomendando o programa que nos sorprendeu a todos, que os se tocan pola noite, e, bueno, agradecidos para eles. Efectivamente, moitísimas grazas a Estopa, que se teñen concerto aquí na Coruña, que, bueno, nos mandaron ese vídeo pola mañá, pois, sobre todo ese vídeo dedicado aos rapaces de Asanov. Carolina, que nos contas? Pois, ademais de moita foto por aquí, porque todos os invitados, incluídos os políticos, xa están tuiteando e contándonos que están por aquí, tamén hai xente que nos está vendo da casa, compañeiros xornalistas que non poden estar aquí, que nos están vendo dende streaming e nos mandan a foto do ordenador e de como se ve a retransmisión. Dinos que saídes moi guapos todos. Bueno, que claro, a radio ten unha cousa que normalmente nós pois vamos vestidos así un pouco de calquera maneira, de chándal, de pantalón corto, aquí tedes que entender que vimos un pouco máis arreglados, un pouco, tampouco se pode facer moito máis, e pedimos disculpas según de vos, pois ten unha imaxe de nós que dis que cando se escoita pola radio, claro, un pensa, ai, como pode ser isto, como pode ser isto, e logo chega e di, bueno, tampouco, bueno, en fin, está ben, sí, está ben. En calquera caso, se todos os que estades aquí queredes comentar tamén a través de Twitter, sobre todo, ou a través de Instagram, mandar as fotos, poñer publicacións, o que queirades, temos un hashtag que é a Radio Conta 2019, e a partir de aí pois iremos comentando ao longo do programa todo o que poñades, todo as vosas impresións, se vos gusta, se non vos gusta, e se estades ou non emocionados. Así que tuiteade e posteade todo o que queirades. Eu deixo-vos con unha das primeiras actuacións do día, aparte de todos estes agradecementos, actuación de Brais Morán, a quen xa temos aí no escenario. Así que, Brais, todo para ti. As cores do mar.
já falam de como avançar. Quando o vento chega aqui, sei que há aire para ir, outro mundo mais feliz. O caminho para rodar e ondas querem navegar pela minha beira-mar. Sempre chega ao final com a esperança na mão. Sempre posso encontrar a paz noutro lugar. Levo tempo em desespero, é que venha, que vai com a ilusão de voar. Eu desperto num concerto, é a gente que está não parar de dançar. Que me leve o tempo, se não canto mais. Moitas grazas. Bo Nadal. Imos a ver... Gracias, Brais. Pois vémonos. Imos a ver máis cousas de Asanog, a asociación coa que colaboramos nesta 7ª edición da Radio Conta. Hola, Manolo Rodríguez, de Radio Voz e La Voz de Galicia. Hola, Merce Prado, da Radio Galega. Hola, boas Hola. tardes. Boas tardes. Bueno, levamos xa media hora de programa e é hora de empezar a saber algo de que é a Asanog e de que fan. Temos o privilexio de que hai varias filas do público que xa saben moi ben porque son as familias e os pequenos que están aí en primeira fila vendo este programa e, sobre todo, escoitando. Merce Prado, Sí, temos connosco para que nos conten algo máis que mellor que a Catalina Cadavid, que é vicepresidenta de Asanog, tamén a Alba Álvarez, coa que falaremos dentro dun cachiño, traballadora social tamén de Asanog. Primeiro, Catalina, que é realmente Asanog? Porque é un nome tamén un pouco descoñecido, non pode ser? Asanog é a Asociación de Ayuda a Niños y Niñas Oncológicos de Galicia. Es una asociación declarada de utilidad pública que apoya a las familias a las que le ha tocado o les toca vivir esta dura realidad. Somos realmente familias apoyando a otras familias. En sí, una gran familia. Porque como naceu entón a asociación? Pues nace en 2012 a iniciativa de unos padres que tras vivir la peor experiencia que les podía haber tocado, pues unieron sus fuerzas y su ilusión por formar una asociación que diera cabida a esa falta de apoyo que sintieron esas familias en su momento, entonces para que nunca se sintiese ninguna familia sola, sino acompañada en todo el proceso. En que cidades traballades? Por toda Galicia? Sí, ámbito autonómico al completo, pero trabajamos en los hospitales de Coruña, Santiago y Vigo, porque son los que disponen de unidad de oncología pediátrica. O sea, focalizado nesas, digamos, as grandes cidades galegas. Sí, porque disponen de esas unidades, pero bueno, las familias son de todo el territorio autonómico y las atendemos a todas É un pouco, a medida do posible. disculpa, volvendo a ese inicio de como naceu a asociación, como foron eses primeiros pasos? Que era o que vos considerabades, ou as primeiras familias que comezaron a unirse, que o que se podía facer? Pues durante el proceso sentimos que faltaba ese apoyo que en otras comunidades autónomas sí disponían, de una asociación que luchase por los derechos de esos niños o por la mejor condición posible para esos niños, porque pues son niños que necesitan todo el mayor apoyo posible y familias que cada una tiene su circunstancia, pero su problemática también, y a todas ellas hay que ayudarles de una forma u otra. En a Radio Conta, o noso obxectivo e o de todos os que están aquí é dar a coñecer unha situación de necesidade e conseguir un obxectivo de certo apoio, non? O que podamos facer nos. Cal é o vosso obxectivo para a Asanog da 7ª edición da Radio Conta? Pues es un objetivo ambicioso, pero la necesidad, son muchas las familias que nos tenemos que desplazar muy lejos de nuestros hogares. Entonces, pues
un piso de acogida en Coruña sería muy beneficioso para todas aquellas familias que lejos de sus hogares necesitan un lugar donde asearse, donde descansar, donde desconectar unos minutos y reponer fuerzas. Y es algo que nos ayudaría mucho y que ayudaría muchísimo a todas as familias atendidas aquí en Coruña. Claro, porque é moito tempo o que poden pasar, non, recibindo ese tratamento os nenos e que hai que estar preto deles. Son muchos meses, las hospitalizaciones son muy largas, muchos días y semanas de hospital y lejos de casa, claro. E entón, que é o que valora unha familia? Esa proximidade, ter alguén ao lado, xusto? El acompañamiento emocional es primordial. El sentirse apoyado, acompañado, no sentirse solo, saber tener a alguien a quien preguntar, una duda, un momento de flaqueza que te impulsen algo de fuerza para seguir adelante, que te ayuden a levantarte cada vez que ya no tienes fuerza. Pues ese día a día, alguien que día a día en los hospitales pueda pues acompañar en todo el proceso es algo vital. Supoñemos que gran parte dese traballo toca a Alba Álvarez, non? Ese apoio, unha familia que recibe ese shock, ese impacto de o neno ou a nena ten cancro, que é o peor que leva, que é o que máis necesita, digamos? Claro, necesita un apoio en todos os ámbitos da súa vida. Cando unha familia recibe esta noticia de que hai de que o seu fillo ou a súa filla ten cáncer, todos os ámbitos da vida, absolutamente todos, se ven completamente, como que se pode decir que se veñen abaixo, non? Altera o que é a dinámica familiar completamente. Entonces hai, evidentemente, a parte psicolóxica, a parte emocional, a parte laboral, a parte económica, a parte das relacións, a relación que a familia ten co resto da familia ou coas súas amistades, todo sufre un vuelco e hai que reorganizarse, non? Entonces, aí intentamos, xunto coa psicóloga, co resto de compañeiras de Asanoj, a profesora tamén, intentamos estar aí no día a día, facendo este acompañamento emocional e, botando unha man hasta onde nos sea posible. Porque non sempre hai os medios necesarios para atender a toda a xente, ou... Exacto, os sergas e o personal da administración pública, están moi colapsados, non? Entonces, a veces hai, no caso do traballo social, hai meses de espera incluso para poder chegar a ter unha primeira cita. Entonces, evidentemente, as familias non están para esperar estes meses e non están para estar detrás da burocracia, da administración, que a veces en este sentido sí que nos topamos con un montón de papeles cando queremos intentar tramitar algún recurso público ou buscar facilidades no ámbito laboral, non? Para dedicar o que sería o noso tempo ao cuidado do neno ou da nena, non? Entonces, aí é onde intentamos botar unha man, aliviar un pouco esta carga, ¿no? Porque o principal ten que ser cuidar do neno ou da nena. Intentamos que o ámbito laboral e o ámbito económico intentamos suavizar un pouco o impacto que produce a enfermedade nestes casos. En moitas ocasións hai algúns o papá ou a mamá ten que deixar de traballar porque os cuidados que se necesitan son permanentes, as hospitalizacións son largas, como decía Cati. Entonces, en moitas ocasións as familias vense forzadas a deixar o traballo ou a intentar gañar tempo de onde non o hai. Nos estamos aí para intentar buscar as solucións, sacalas de onde non as hai para botar unha man e facilitar o máximo a súa situación. Que é o que leva máis tempo, o papeleo ou estar a mellor coas familias? É que tocou un tema que é a burocracia, que, mire, este neno ten cancro, non pode esperar ao mes que venga. Claro, exacto. A burocracia é un lío. A burocracia é un lío. Pero, nos intentamos que a parte principal sea o acompañamento, o acompañamento emocional. E para a burocracia, para eso estou eu, para pelearme coas administracións. E que as familias non teñan que... Exacto. Por lo menos, estar a man, e se a dúda me surge hoxe,
non ter que esperar unha semana, porque o mellor non teño unha semana para poder gestionar todo isto. O papel da traballadora social supoño que sea un pouco que dice antes Cati de mira que faigo con isto, non? Ou como tramito isto. Claro. Sobre todo hai determinados recursos públicos, como pode ser discapacidade ou dependencia, que son tremendos. Además, a espera é tremenda para poder, cando chega a resolución, igual pasaron 6 meses. Desde que a solicitache, e polo medio, e este papel e este outro, e me chega unha carta na que me pide outro papel, e digo, e isto que é? Porque incluso a nos costa a veces que temos que ler 3 veces o que están pedindo, porque non son non é un lenguaje fácil. Aquela bella historia sigue vixente, sempre falta un papel para algo. Sempre falta. E calquera familia, falaban dos 3 hospitais, pero tedes o ámbito galego, quer dicir, non saleu Lugo nin Ourense, por exemplo, pero calquera familia pode poñerse en contacto con vos. Sí, que tería que facer? Con unha familia que necesitase a vosa axuda? Soy de Ourense, o sea, soy el claro ejemplo de que, de todos los ámbitos nos desplazan a esos hospitales, seamos de donde seamos, nos suelen desplazar a esos hospitales y en los 3 hay personal de la asociación al que acudir para solicitar, pues, cada uno la ayuda concreta que necesite y el acompañamiento en general y el respaldo. Que teñan a tranquilidade estas familias que estean nun hospital de que pode haber alguén ali que pedindo axuda que poida acudir a eles. Nuestra sede, nuestra oficina y nuestra sede está en Santiago, dispuesta a atención telefónica o cualquier tipo de consulta. Na página web tamén, sí. Calo enderezo para que quede tamén asanou.org. Perfecto, claro que quede constancia tamén. Bueno, se non San Google xa se busca aí Asanou, e aí xa aparece. Sí, moitas gracias, Catalina Cadalla, vicepresidenta de Asanov tamén, Alba Álvarez, traballadora social, por estar connosco a chegarnos toda esta información. Moito ánimo. Gracias. Queremos tamén, como non, mencionar aos convidados que temos no público, as familias e os nenos que están aquí facendo un gran esforzo por compartir connosco esta tarde. Un aplauso para eles. E agora poñan moita atención, estréase a Radio Conta Produccións. A Radio Conta Produccións presenta Falcon Crest, guión adaptado por Óscar Cruz, interpretado por orde de aparición por Inés Rey, no papel de Ángela Channing, Moncho Borrajo, no papel de Chase Gioberti, Marita Martínez, no papel de Maggie Porter. Xosé Antonio Touriñán, no papel de Lorenzo Lamas. María Nieto, no papel de Emma Channing. E Pablo Díaz, no papel de Richard Channing. Pero tens que facer sulfato a Luviñeiro. No, cala, estou das patacas. Pero que se lle ocurre meterlle sulfato? Orde, por favor, non faledes todos a vez. Mira, Ela, ti quen eres para falar? Iso, quen te elixiu a ti, xefa? Son Ángela Channing Boneco, a figura desta serie e, por suposto, a máis recordada do reparto. Iso é mentira. Eu son o actor máis guapo da serie. Lorenzo Lamas, o rei das camas. Ai! Por que te chaman o rei das camas? Queres comprobalo, bonita? Sácateme de diante. Bueno, estamos aquí para decidir que papel xogaremos nesta nova viaxe. Falcon Crest na radio. Moitos de vós queredes cambiar de papel e non seguir encasillados toda a vida. Exactos. Eu quero ser o malo. Ti non podes ser o malo. Logo, por que non? Porque non és un tipo duro. De feito, non hai forma de que se che poña nada duro.
A miña propia muller, como te atreves? É verdade, sempre andas choromicando, sempre tan bueniño. E teño que cuidar os viñedos de meu pai, confiou en min, bla, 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 movidas de pijo. Pijo eu? Mira, eu podo ser moi malo, Maggi, e voucho demostrar. Vou-te insultar como faría un verdadeiro vilán de telenovela. Parva, mentireira. Quedache muda, ou? Así... Iso é un insulto de telenovela? Mira e aprende, rapaz. Traidor! Carallo! Como puideches facerme isto? O meu marido, a miña alma xemelga, a persoa na que máis confiaba no mundo. Miserento traidor, voute esnaquizar. Bravo! Bravo, moi ben, bravo. Sí, señor. Bueno, Carallo, aí dixo todo, orde, por favor. Para xa, e deixa de decir orden, que parece que non eres unha suiza. Que queres, levar unhas lavazadas? Ai, non. Moi ben, aquí mando eu. Por qué? Porque son a mellor actriz. Vos tedes un Óscar, non verdade? Pois eu sí. Son Ángela Channing e non hai máis mala que a min. Entendido? Entendido. Moi ben, agora ti, pijo. E dalle que non me chames pijo, vale, porfa? Cala, pijo. Pero mira, é que ti non podes ser malo porque tes cara de pipiolo, pero és perfecto para ser o bo da novela. Un tipo honrado que defenda os valores da familia Gioberti. Ese podo ser eu. O ti non sabes o que significa Gioberti? Claro que sí que sei. Está ben. Serei un tipo honrado, vale, pero esta vez non quero morrer, carallo. Tes que morrer. Así podo casar con outro maromo que parece a mitade da serie moito máis guapo e máis cachas. Cuidadiño, ou ter un romance con alguén que estaba aquí desde o principio, Maggi? Nese caso, prefiro o Satisfyer. Xa existía na nosa época. Un pouco de seriedade, por favor. Xa temos a mala, o tipo honrado e o ligón guaperas. Agora, Maggie, precisamos que sigas no teu papel de esposa abnegada. Ai, está ben, pero non lle podemos dar algún matiz. Estou farta de facer de esposa perfecta. Bueno, xa que estamos nos viñedos, poderías estar todo o día borracha. Perfecto, iso está feito. Borracha ou non, a túa misión máis importante é ser unha señora de casa. Eu pensara en algo máis moderno esta vez. Aproveitando o noxo que lle teño o meu marido polo pijo que é, sen ofender, cheis. Non me ofendín ata que dixeche que non me ofendera. Se cadra, podo facer chistes cuestionando a túa virilidade. E xa sabes que non se che levanta, que nunca facemos o amor, ese tipo de cousas. Pois, home, non creo que... Bueno, xa está, anoto. Chistes do pijo de Cheis, listo. Agora hai que escoller algún secundario. Eu quero unha criada! Perfecto, porque mira, teño aquí a miña filla Emma e quería colocala. Pero esta tipa non estaba tola na serie. Bueno, a ver, estou como unhas maracas, pero podo facer moitas cousas. Podo ser criada ou unha episódica buscona que quere levar a cama a Cheis en un xiro erótico remata na cama con Maggie. Vaya, mira ti, comeza a gustarme esta serie. Tamén podo facer de lisiada, para que alguén grite «Maldita lisiada!». A criada tola vaiche perfecto, filla. Vale. Parecevos ben a todos? Vale. Sí. Bueno, pois xa está, listo. Igual falta algunha sorpresa, non? Faría falta unha aparición estelar. Ai, un fillo segredo, ou algo así. A ver, de onde sacamos ahora un fillo segredo? A ver. Hola, mamá. Pero, fillo, que fas aquí? Ti non estabas morto. Non, mamá. Estou de volta para vingarme de todos. Moi ben interpretado. Moi ben. Pero mira, pero este fillo de Ángela, este é o fillo de Ángela. Creo que xa era do exmarido dela unha cousa. Bueno, a ver, eu chamolle fillo, porque senón a ver quen entende nada. Pois mira, xa temos un fillo segredo, malvado, perfecto. Home, eu non podo ser o guapo desta vez, que tampouco son tan feo para que nunca me deixe de ser o guapo. A ver, que ten este Lorenzo que non teña eu? Home, un nome de galán inigualable que cando pronuncias escoitas suspiros. Lorenzo Lamas. Bueno,
Bueno, pois se ninguén máis ten nada que dicir, xa temos a serie feita, unha telenovela moderna con todos os clichés do xénero. A ver, unha cousa máis. Os regresos das grandes series adoitan ter un nome distinto. A ver, como lle chamamos a esta? Falcon Crest. Máis Falcon e moitísimo máis Crest. Escoitaron Falcon Crest, unha adaptación de Óscar Cruz para a Radio Conta Produccións. Interviron por orden de aparición Inés Rey, no papel de Ángela. Moncho Borrajo, no papel de Chase. Marita Martínez, no papel de Maggie. Xos Antonio Touriñán, no papel de Lorenzo Lamas. María Nieto, no papel de Emma. E Pablo Díaz, no papel de Richard Channing. Con vostedes, Chus Castro, da Radio Galega. Bueno, eu non son actriz, pero se chegara a ser actriz, agora mesmo estaría un pouco preocupada, porque vin talento, vin forza, vin garra. Que tal, alcaldesa? Que estivo ou non estivo cómoda? Bueno, eu estive comodísima, encantada. Temos moitas horas de ensaio detrás, pero a verdade é que é moi doado facelo con compañeiros de escenario como Touri ou como Moncho Borrajo e tamén todos os profesionais que hoxe facedes a Radio Conta, así que parabéns a todos porque puxedes todo moitísimo máis doado para os que non somos profesionais desto. Bueno, en todo caso, neste caso, a Coruña e os coruñeses primeiro, quer dicir, o teatro aquí non ten ningunha posibilidade. Bueno, pero queríamos facer un bo papel, así que agardamos que quedara ben e sobre todo o obxectivo desta edición da Radio Conta é o fin solidario, non? A axudar a Sanogue, para aquí estamos. Pois hai uns días estivemos no Concello presentando este programa, non? Era un pouco pois ese camiño de partida para promocionar esta asociación e ver o que eles necesitaban. Vostede, nesa presentación, dixo que, bueno, que estaba facendo trámites a ver se había algunha posibilidade para que estas familias contaran con algún, bueno, pois un apartamento, algo para eles poder quedarse eses días que teñen os nenos ingresados, que, bueno, sería unha facilidade, pois, bueno, pois chegar a Coruña, deixar o neno no hospital e poder descansar unhas horas. Como vai o tema? Podemos ser optimistas, alcaldesa? Bueno, sí, podemos. A verdade é que nós somos, dende o Goberno Municipal, conscientes destas situacións, non só para a xente da Coruña, senón sobre todo para a xente que ven de fora. O CHOAC é un hospital de referencia en Galicia e, polo tanto, pois achegan, desgraciadamente, moitas familias con situacións pois moi delicadas os que pois hai que dar apoio. Neso estivemos traballando tanto a Concelleira de Benestar Social como a Concelleiro de Urbanismo. Entón, podemos anunciar hoxe que un dos pisos que se construirá no Fimático pois será para as familias que teñen enfermos de cancro e enfermos de longa duración. É un pequeno grao de area do que podemos axudar, pero sabemos que non é suficiente e, polo tanto, iniciaremos xa un traballo máis profundo coa Administración Autonómica, coa Xunta de Galicia, para que nalgúnha das residencias que se van construir nos vindeiros anos na Coruña pois se poida destinar unha parte ás familias e as familias tamén que teñen pacientes de longa duración no CHOAC, pois para, polo menos, facerlles a estancia un pouco máis cómoda dentro da situación que están a vivir. Ter o hospital que temos na Coruña é un auténtico luxo, non só para Galicia, sino para o resto do país. É un hospital de referencia. E agora, vostede anuncia esa posibilidade máis de ter ese apartamento. Podemos poñer algún plazo ou ainda é moi pronto? Bueno, o inicio desa construcción do edificio está previsto para este mandato, entón agardamos que ao longo do mandato, máis pronto que tarde, se poida ter. Non temos plazos exactos, pero sí agardamos que sexa neste mandato. Pois toda unha boa nova que eu penso, alcaldesa, que podemos celebrar así,
todo grande, coa actuación xa de Brais Morán. Canto pros nenos da Costa da Morte, canto pros nenos da Costa da Morte e as mulleres que veñen do mar. Canto pras nenas da Costa da Morte, canto pras nenas da Costa da Morte e aos sons que amasan o pan. Canto para que lle acompañe a sorte, canto tamén pros que non teñan sorte e que aínda lles pode chegar. Canto pras nenas que berran ben forte, canto pros nenos que beben da fonte onde a música lles fai medrar. Canto pra xente que non fai reproches, canto pra xente que non fai reproches e que vive sen medo a loitar. Canto na terra sen ver horizonte, canto ca forza do sangue do norte cando imos para ese lugar, cando imos para ese lugar. Como é? Señoras e señores, Brais Morán, benvido. Hola, Dal, como estamos? Auténtica ledicia sonora escoitar. Por certo, xa que falamos de escoitar, antes de que non se nos vai a olvidar, pero por favor un aplauso moi forte ao equipo técnico que fai posible a Radio Conta. Que fan que todo soe magníficamente. Vaya festa radiofónica, non?
diso se trata, non? De conmemorar o Nadal con música, con este ambiente, con esta xente loitadora e sobre todo abrindo fronteiras. Un ano máis, Radio Conta, contando con medios, contando con música e contando tamén con diversión e que todos sexamos partícipes delo, non? E contando con artistas locais, músicos made in Coruña, como Brais Morán, que ven de editar hai poucos meses un novo disco, pero que xa ten unha trayectoria importante, con banda, agora en solitario, e con mistura de sons, non? De eso vai o conto, misturando sons africanos, brasileños, funky tamén. Sí, sempre me gustou abrir fronteiras, sempre uso ese termo porque non me apego a unha raíz en concreto, non? Como galego, sempre me abrín a África, a Brasil, a Portugal, a moitas culturas que as levo dentro, non? E ao final a forma de compoñer e de escribir e de soltar cancións reúne todas esas artes, non? Esas culturas. Son tribus, non? Ao final, son tribus que están dentro de ti para facer música. E a música admite máis artes tamén. Estábamos antes contemplando ese teatro radiofónico. A música tamén ten algo de teatral, non? Na interpretación cara ao público, na interpretación en directo, tamén nos vídeos musicais. Por certo, noraboa polo recente vídeo musical. Moitas grazas. Que tema? Bueno, As cores do mato acaba de sair, que a sétima canción de No mato desespero. Antes saiu un tema máis funky que Disque Soul. Aí estamos rodando, non? Pois co disco, con singles, facendo posible que teña cabido toda a música, non? Posible. A posible e a imposible ás veces, non? Porque deso vai o conto de crear música, de ir sondeando o imposible ás veces, non? Bueno, creo que non hai nada imposible. Penso que día a día facer un pouco o que sintes. Neste caso, no meu caso, é traballo, é unha cousa de todos os días, é imposible non hai nada, non? O que pasa que é complicado pois chegar cada vez a máis xente, pero estámoslo facendo, e iso quere dicir que estamos no camiño. Brais Morán ten información de primeira man e, ademais, conseguimos, despois de torturalo previamente, que nos confesara, pero xa tes que confesalo aquí abertamente, como xoga o fútbol Moncho Viña? Bueno, dá preto. Pois eu, non sei, hai moitos anos disto, non, Moncho? Pero xogabas ben, pero teño que decir que xogaba mellor o seu fillo, que anda por aí. Bueno, pero na equipa titular había, ademais, quen estaba por aí de futbolista vestido de corto? Estaba Martiño Rivas, Alexandre Mato, que é xornalista, estaba Miguel Mato, que estábamos un montón ali. Pero creo que íbamos no equipo contrario, non? Sí, efectivamente, señor. Bueno, de feito, moi vos non debedes de ser ningún dos dous, porque, mira, un de radiofonista, rematando de radiofonista, e outro de ilustre músico. Ilustre radiofonista e ilustre músico. Brais Morán, que vai moi ben, tío, moi boa sorte, enhoraboa. Moitas grazas a vos e a ti, Luís. Brais Morán, en directo na Radio Conta. Hai máis, hai moito máis. Por certo, este é o disco de Brais Morán, que é auténtica ledicia. Hai máis que ver por streaming, e máis que escoitar, e máis que enredar. Neso andan os redeiros. Pabloski, Pablo Díez, que estás ben rodeado por aí, non? Don Luís Llera, de Onda Cero, por favor, un aplauso para él. Aquí andamos enredando e sumamos a este grupo de redeiros que con nos Carolina Regueira e sumamos a un máis, quizáis coñecido por moitos de vostedes, Javier Varela, un aplauso para él tamén, por favor. Javier, por terte sumado ti agora, a ver, que é o que se está contando nas redes? Que se di da Radio Conta 2019? Pois mira, temos que comentar unha cousiña sobre Radio Valencia, que fai escasos minutiños felicita a Radio Conta, xa que todos os medios están a facer mención sobre esta participación dos diversos compañeiros da prensa. Unha forte aperta e un abrazo moi grande aos compañeiros de Valencia que fan mención deste evento en redes sociais.
Pois sí, un aplauso para eles e moitísimas grazas. Ademais que comentaban os compañeiros de Radio Valencia, preguntábanse se existen proxectos como este, é dicir que, por exemplo, nós, polo menos en España, non temos constancia de que exista un proxecto como a Radio Conta. De feito, pensamos que mesmo en Europa tampouco, que era algo que preguntaban os compañeiros de Radio Valencia. Carolina, que imaxes se están transmitindo, que se está compartindo? Pois vamos a ver, como era de esperar, a gran actuación de Falcón Cres está creando sensación, pero sen faltar o respeto ao resto de actores, a alcaldesa está se dando a palma. Aquí todo o mundo está comentando en redes Ángela Channing, un aplauso, Ángela por favor, Channing. para Ángela Channing. Aquí se está comentando que qué gran actriz te hemos perdido, que de aquí a Hollywood se estás lendo por aquí. Unha cousiña tamén hai que decir, un evento na Coruña non pode ter a importancia que ten se Luislo non nos fai un meme. Xa temos un meme de Luislo con Deadpool na mesa da Radio Conta. É dicir, que podemos rematar este ano dicindo que nesta década volvemos ter un meme tamén da Radio Conta. Correcto, temos o meme. Sí. Bueno, eu quería rematar esta primeira hora de programa que estamos a punto de rematar, pero imos seguir recordando que existe unha fila cero, que a pesar de que aquí o estamos pasando moi ben, existe esa fila cero, que todos podemos contribuir a ela, que hai unha conta aberta en la Caixa que podedes donar cartos nesa conta que acabamos de compartir en redes sociais, que podedes vela, así que 1 euro, 2 euros, se tedes ten, se sodes millonarios, 1 millón, calquer euro é ben recibido. Chegamos ao final desta primeira hora. Imos seguir aquí, imos escoitar agora esas sinais horarias que son o marcapasos da radio, con elas quedamos e seguimos. Así foron a terceira e a cuarta edición da Radio Conta. Aparte de agradecervos de corazón e moi sinceramente este tipo de accións e de programas que estades facendo é para transmitir e para concienciar a todos os que estamos diante nas ondas da extrema necesidade de axuda. Hai unha cosa que é ser conocido e outra cosa que é ser reconocido e quero decir que nese sentido a figura do meu pai é un poeta, quero decir, creo que non hai manifestación artística máis máxica que esa. Quero decir, non creo que poda aspirar a eso nunca. E si é verdad que a xente a día de hoxe lle choca moito e todavía me di, pero non te coñezo suficiente como para chamarte Martiño. Eu prefiro chamar porque pensan que un diminutivo como Josiño ou Pepiño. Y muy contento de estar con este joven alcalde de mi cuadro, de mi retrato en el ayuntamiento. Voy a empezar preguntándote, Julio, ¿qué te parece? Bueno, muy de embajador, ¿no? Te lo pregunto porque a continuación te quiero preguntar. Tú que algún día dejarás de ser alcalde, ¿cómo piensas ponerte para esa ocasión? Porque tú tiras más al estilo semi-sport, hay que decirlo. ¿Sí? Bueno, creo que decepcionaría moito se non aparecese coa camisa de cuadros, non? No, y yo quiero reivindicarla, porque Julio pertenece a esa generación que va con esa ropa semi-sport, que lo mismo te vale para pasar el fin de año en el Hornes que en el Chasto. La cuestión es, ¿dónde te gustaría ser embajador el día de mañana? Para irlo moviendo. Londres suena a vacante. Bueno, se me dá mellor inglés que o latín. Unha homaxe a todos os honralistas, xente xonrada, e a toda xente xonrada que está tamén hoxe en aquí, non? Neste grande programa de radio. Fernando Onega. O que xa sonou no preámbulo de un neno de 11 anos, pois é moi impactante. E tamén despois un rapaz, creo que era andaba sobre os 22, 23 anos, chegou con a deuda de 3 millóns de euros por adicción ao póker. Principalmente cheganse vía telefónica, algo por correo electrónico, principalmente hasta hoxe en día gracias a Radio Conta. Daquela, ainda que hai pouca luz, que tal? Hai xente que se está quedando dormida, espabilarme un pouco que non viñamos para dormir así. Carallo, pero dormir no Rosalía de Castro mola, Os que está escoitando a radio... Moncho, toca algo, mentre estamos falando nós. Eres un novo teclista de Luar na Ubre. Están escoitando a radio e non te ven, vale? Bueno, pois... É un placer estar aquí, a verdade, esta tarde, non como cómicos, senón como investigadores. Sí, nós somos investigadores privados, somos Curtis e Teixeiro, Moncho Teixeiro, Suso Curtis. Sí, bueno, estamos aquí, pois, en principio... Supoño que esta xente dos periodistas son moi amigos de saber cousas novas. Datos. Non, tampouco podemos desvelar moitas cousas, sobre todo porque non nos van pagar. Ao ser benéfico, pois...
Son as 6:03. Escoitan a Radio Conta, unha ilusión convertida en realidade polas direccións das emisoras e por profesionais de Onda Cero, Radio Marca, Radio 5 da Radio Nacional de España, Radio Coruña, Cadena Ser, Radio Cope, Radio Voz, Radio Intercoruña e a Radio Galega que achega os medios técnicos e a distribución de sinal. A Radio Conta é un paraíso que descubrimos os que preparamos este programa e no que nos refuxiamos ao longo do ano e do que hoxe é o Día de Portas Abertas. Ten dous obxectivos. A solidariedade, este ano colaboramos con a Sanó, acaban de escoitar a alcaldesa, que un dos pisos que se van construir no ofimático vai ser para a Sanó, e a homenaxe á radio local. Nesta edición, a moi sentida dedicatoria é para Nonito Pereira e para Toni. Imos asistir agora a un duelo a vida. As armas, a lingua ben afiada. Hola, María Neto, Radio Intercoruña. Sabede lo que é unha pelexa de gallos? Pois imos ver unha como nunca antes virades. Pola mina man dereita entra no escenario a gran regueifeira Lupe Blanco. Pola banda esquerda entra no escenario o grandísimo humorista Moncho Borrajo. Teño que falar con esta. Teñen 5 minutos para demostrar quen é capaz. Perdona, teño que falar con esta. Bueno, se queres, se non podes cantar. Bueno, carallo. Era o que me faltaba. A min tamén, va. Sempre me toca cos do inserso, de verdad. De verdad. A ver, quen empeza daquela? Ti ou eu? Empeza tú, que eres a muller que sempre va desdiante. Bueno, por daquela. Moi boas tardes a todos, agora que me dou conta, hoxe estou moi contentiña de viros da Radio Conta. Non me fales en galego, que eu sempre falei castrapo, inda que as mulleres teñen moitas a lenguas de trapo. Mira de pro regueifeiro, eso teño que contar. Ai, que a Jorxa que lle bota parece Manolo Escobar. Nin Manolo, nin Manuela, co que teño canta ben, inda que moi pequeniño, góstate xogar con el. Non me veñas de Saboria, que esta é moita maravilla, xa sei que non se levanta, que hai que tomar a pastilla. Eu non nacín pa pitufo e non teño que tomar nada pa que canto galo cando quere traballar. Mira de pro regueifeiro, que tamén é dramaturgo. Ai, se o teño que pensar e non sei cal é o máis burro. Eu serei burro de todo, pero tú eres galiña, andas con cargalo tolo e despois na tua cociña. Mira que che vou dicir, isto dixo nun momento, pra chamarme a mi galiña, creo que ainda tiñas tempo. O espolón que eu teño traballou moito tempo, pero tú nunca querías porque nunca tiñas tempo. Mira de pro regueifeiro, e vou non dicir axiña, como me siga cantando, ai ten a Jorxa jodida. Teño a gorxa como a teño, porque ando no traballo, non me toques esas cousas, que algún chamalle carallo. Agora que eu estou pensando, voulle meter moito empeño. Hoxe canto co Monchito, eu son José Luis Moreno. Unha das cousas bonitas que pode unha meter é ter unha regueifeira boa, guapa e muller. Mira de pro regueifeiro, ai, agora se lle nota,
Eu craqueo que o home tá me facendo a pelota. Eu non che fago a pelota porque non sei xogar, sempre ando co pau movendo e non acerto en xamais. Eso sí que é boa verdade, non o dijas non fai falta, que xa se ven as ideas como lle brilla a calva. A min todo que me brila está feito na cabeza, pero eu non teño cornos como a miña maestra. Temos que ir rematando carrejefe o que ten, pero creo que Monchito tú veches de parabéns. Eu teño que decir algo, fai moito tempo, neniña, que non cantaba en galego e estou na miña terriña. Vamos darlle un forte aplauso e dixo con alegría que aquí este home guapo non cumple hai cada día. Moitas grazas por aplauso, pero teño que pedir que cumplo anos 70 e hei de cantar mentras viva. Non marchedes sen que lle cantemos o cumpleaños feliz a Moncho, por favor. A ver, a de 3, 1, 2, 3. Foi un enorme placer tervos hoxe aquí. Lupe, que tal? Moncho marcha correndo e nos queríamos falar con vos 30 segundos porque Lupe fixo un oco hoxe para estar connosco e Moncho outro tanto. Lupe, que tal? Bueno, encantada. Isto de regueifar así cun... Isto de regueifar xa con un maestro da talla de Moncho xa é todo un nivel aquí no Rosalía e sobre todo por unha causa tan bonita como estamos hoxe aquí, por todos eses nenos que merecen un aplauso enorme para todos. E Moncho, que está facendo un esforzo moi grande por estar esta tarde aquí, porque marcha correndo, porque esta mesma noite actúas tamén. Pois sí, hoxe ás 8 aí na Central da Banca remato o espectáculo Benvido ao 2020, pero tiña que estar aquí, pero non só por o público, que sempre é importante para unha persona como eu, senón por eses rapaces, porque son o símbolo da loita, son o símbolo de que todos formamos parte dun mundo común, e sobre de todo porque demostramos que os galegos sempre que facemos falla alguén estamos aí, e eu tiña que estar aquí hoxe, porque ademais eu fun un neno da radio. Eu levantábame para ir á escola, a radio estaba posta na miña casa porque o pai era sastre, apagábase ás 11 da noite e para min sempre penso que a radio é a alma da vida, da nosa vida cotián. Moitísimas gracias por ter estado hoxe connosco, Lupe, Moncho. Seguimos porque hoxe a radio conta. A partir de agora quedamos con Loreto e Silvoso e con Isabel Bravo, que van falar, eu creo que cos grandes protagonistas desta tarde, porque se non son eles non sei quen será. Pues claro que sí, María, verdade, Loreto? Aquí estamos nenos de Asanov, aquí está. Se me escoita? Non. A ver, ese micro... Abrimos micros, e aí está, digo que aquí están os nenos de Asanov. Así é, e queríamos dedicar esta entrevista a todos os nenos que estén tendo que pasar o Nadal no hospital, non, por exemplo, ou que nos estén escoitando dende unha habitación dun hospital. Así que un aplauso por eles, por elas e os nais. Aí va. Os pais e as nais. Claro que sí. Símbolo de loita, decía Moncho Borrajo, sin dúbida. Xa verán as testimuñas que van a poder escoitar en estes minutos da Radio Conta. Claudia, hola. Hola. Hola, Alexandra. Hola. Hola, Alexandra, ¿qué tal? Noa. Noa. Hola, ben. Eugenia, ¿qué tal? Bien. Bien.
Vamos a empezar pola mamá, vale, Loreto? Imos aló. Imos aló. Eugenia Moedo, nai de Jorge, de 7 anos agora, que fai cando tiña 2 anos, pois foi diagnosticado de leucemia. E onte aínda pasou polo quirófano, que tal? Muy bien, todo muy bien. Todo ben, Sí. vale. Eugenia é das que pensa que nesta loita que debe ser dura de carai, hai unha luz despois do túnel. Como se ve a luz despois do túnel? Negro, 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 Eugenia. Pues, bueno, al principio es difícil ver la luz porque yo creo que las primeras horas desde el diagnóstico son complicadas, analizar la situación y aceptar pues, que tu hijo está enfermo y de una enfermedad tan grave como puede ser el cáncer. Pero luego, a medida que va pasando el tiempo, los niños son muy fuertes, son muy luchadores y los padres tenemos que estar ahí para darles las mejores vibraciones y optimismo y que salgan adelante. Aparte, no vosso caso, Geni, vos vivíades en Tui, pero tivechedes que coller, por exemplo, un piso en Santiago, isto ven a conto do anuncio que fixo antes a alcaldesa, que podemos, de verdad, darlle as gracias, porque este é un exemplo, ela dixo que no ofimático, neste mandato, un piso vai ser para as familias da Sanó. Que importante é eso, porque como te cambia a vida, non? Como fixechedes vos? Como fixechedes, Geni? Pues nosotros tuvimos mucha suerte porque teníamos, bueno, una persona muy cercana que tenía un piso en Santiago que nos lo puso a nuestra disposición y coincidió justo que era la época de verano, que no estaba y tuvimos esa suerte, pero lo nuestro fue el diagnóstico en el Hospital Xeral de Vigo en aquel entonces y de ahí pasamos a Santiago a los 10 días y de ahí pues tienes que... El primer ciclo del tratamiento tienes que ir a diario al hospital, entonces obligatoriamente tienes que trasladarte y si puedes pagarte un piso, perfecto, si te lo dejan, perfecto, pero si no tienes los medios económicos es imposible. Es complicado. Supoño que cambia moi complicado, cambia a vida de arriba a baixo, non, Eugenia? Sí. Entón, o cambio nunha familia, cando lle comunican ese diagnóstico en particular, como se vai facendo e como se vai sobrevivindo a eso? Es que yo creo que no te da tiempo ni a pensarlo. Entonces es como, no hay tiempo de pensarlo. Es decir, una de las personas de la familia, o el marido o la mujer, tiene que dejar de trabajar. En este caso, yo, que soy autónoma, pedí una reducción del 90% y me dedicaba a estar con el niño. Y luego tenemos otra niña que tiene 2 años más y bueno, había que también prestar la atención porque los hermanos también sufren los efectos colaterales. Y luego todo es un poco sobre la marcha, un poco pues ir aceptando, improvisando y saliendo. Bueno, a ver, rapazas, a ver, Noa, Claudia, Ale, que se me dixeron que tedes moitas gañas de falar, así que agora non vos poñades serias, porque aí, antes de entrar, estivechedes contando de todo, que se estades enganchadas ao TikTok, están en tantas redes sociais que eu xa perdín a conta. Unha delas ten 2 canales de YouTube, que é a máis pequena de todas, Ale, Cociñando con Ale, se queredes buscalo, e Pintando con Ale. A que si, Ale? Sí. E ti que fas ali no canal que che posa explicar o que se che dá ben, non? Pois sí. Bueno, a ver, unha cousa, porque isto é radio, e na radio, claro, aquí estamos no teatro e vemos todo o que pasa, pero na radio non se ve. Elas entraron cunhas mascariñas destas que che tapan o nariz e a boca, de Mickey Mouse, non? Que agora as deixaron en riba da mesa porque non lles impide falar, lóxicamente, pero detrás desas mascarillas hai un sorriso. Ese sorriso que, inda que tedes estado moi malitas, non se vos quitou, verdade, Claudia, Noa? A que non? Porque ti non paras de rir, Claudia. Contame, como levas o tema? Como o levas? Sí. Creo que non se lle escoita, a ver. Vamos a intentar coller outro micro para que se lle escoita. Para que se lle escoita, Claudia. A ver, veña, Claudia, contanos como levas. Pues normalizado, porque ya es mucho tiempo y ya me acostumbré. Pero, a ver, ti estiveches no hospital, estiveches incluso nunha habitación de aillamento. Como foi eso? Porque eso, a mí antes contábame que contásteme que facía desde todo nesa habitación, que ao final o aillamento vos daba para algunha falcatruada, non? Como era o tema da habitación? Bueno, pues en los aislamientos que no son tan... restringidos. Sí, pues puedes tener alguna visita. Si no, si son en las habitaciones de aislamiento de verdad, pues ya es mucho más estricto. ¿Y que te metías ahí a todas las amigas? O... No, como mucho a mi hermana y a mi mejor amiga.
Y hasta un día una cinta de correr o que metisteis ahí. Sí, porque cuando pasamos tanto tiempo en una habitación, pues casi no caminamos, no nos movemos de cama, entonces me pusieron la cinta para caminar más y pues también la usamos para jugar. Precisamente, bueno, pois Alexandra ten 8 anos, a máis pequeniña, Noa ten 13, Claudia 11, e Alexandra, ademais, nos dixeron unha cousa que a mí me deixou, francamente, alucinada. A ver, contanos eso de que sabes a vida de Gaudí de arriba abaixo. Que ten moi boa memoria. Alexandra, como é eso? Pues me lo sé. E como te lo sabes? Viendo un vídeo. Y lo de YouTube y todo eso, ¿qué sueles hacer? A ver, el tema de la cocina, cuéntanos un poquito. Pues hago postres, hago recetas y cosas así. Vale. E Noa, que aí a temos tamén moi caladiña, ten moita retranca, e fixo creer a súa psicóloga que tocaba a gaita. Señores, é que quen toca a gaita é o teu pai, non? Sí. Pero a ti gustache moito SES. Sí. Bueno, que máis che gusta facer na vida? A ver, contanos. Un pouco de todo. Gústame moito gastar chistes. Que tipo de chiste? Os que lle cadren. Vale. Pero bueno, os que lle cadren que tamén facilite un pouco, supoño que a enfermedade. Cal é o momento así máis difícil de levar, Noa? Bueno, a verdad, non como a elas, non tuven que pasar moito tempo aislada, aislada nada, ingresada, pero sí que tuven outros dolores que non lles deseo a ninguén, que neses momentos eu, despois de telos, o primeiro que digo é xa está, xa pasou. Claro. Esperade. Tobriñán, andas por aí? Que pasou? Estaba esperando a que me deixaras entrar a darlle uns bicos a estas rapazas. Hola, que tal? Como estades? A min tamén me gusta moito SES e as tanxugueiras. Ai, que xa están preparadas, además, para tocar. Eu estaba aí flipando e a min o único que me interesa é saber que queredes ser de maiores. Médico. Médico? Para que? Xa me di miña abuela, non sales do hospital e volves a meter. Home. E digo eu, non che chegou co tempo que levas ali ou que? No. Supoño que para axudarlle a outras, a outros, non? Claudia. Yo, profesora, pero como llevo tanto tiempo pues, en el hospital, aprendí de las enfermeras y todo el mundo me dice que si voy a ser enfermera o médico. Pero no, profesora. Unha médica, unha enfermera. Alexandra, sabes que hai... Veterinaria. Como? Veterinaria. Veterinaria, que fai moita falta tamén. Mira, algo distinto. Fai moita falta os veterinarios. Prefires cuidar os animales que as personas, verdad? Sí. Normal, porque ás veces os maiores somos un pouco pesados. Bueno. Que animales son os que máis te gustan? El gato, el perro, los peces, me gusta. De onde eres ti? De Melide. De Melide? Porque ali en vacas non hai, non? En Melide. Sí, hay. Hai vacas? Sí. En Melide? Sí. Ostras, non sabía. Claudia, ti de onde és? De Boiro, de Escarabote. De Boiro. Hai menos vacas e máis personas. Reivindica Escarabote. De Escarabote. Pois moi ben, moitas gracias. Se queredes montar un hospital de persoas e animais para cuidar a todo o mundo á vez, contade comigo que eu podo ir de celador, vale? Vale? Así hai familias que poden ir todos xuntos, porque non só son as familias, os que tedes mascotas ou as que tedes mascotas, supoño que hai que traelas tamén, non? Para eses días que estades aí un pouco máis baixas. Así que contade comigo de verdade para ir vos de celador ou da ATS ou tamén sei pinchar cus, vale, Alexandra? Vale? Perdoade que moleste, xa non molesto máis, chicas, perdoade. Nada, aquí. O caso que, Touriñán, que temos que rematar, pero que moitísimas gracias ás tres. Só me queda unha pregunta, como facedes cos exames? Tedes profe na casa ou que? Yo sí. E que tal co profe na clase? Bueno, bien. E ti, Claudia? Yo, pues este año no pude hacer nada, pero el año pasado fue entero con profe en casa y me tocó una muy maja. Sí, ¿no? Me tocó la misma que a Ale el año pasado. Bueno, temos que deixalo aquí. Moitísimas gracias, moita sorte, gracias por darnos esta mensaxe positiva, non? Para os outros nenos, queres dicir algo máis? Queremos darlle saúdos ás nosas enfermeras e aos nosos médicos e gracias por todo, Merce, Alicia, gracias por Aí está. todo. Un aplauso para elas e para os outros nenos que estén nesta situación tamén. Gracias, Eugenia. Gracias, e tamén elas tamén son bravas, son revolucionarias, son as nosas Rosalía do Fol Galego, son as pandereteiras de Tanxugueiras. Forte aplauso para elas.
Muiñeira, muiñeira, montañesa. Muiñeira, muiñeira, montañesa. Muiñeira, montañesa, muiñeira, montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Poches falar mal de min, que lo homo contou, sempre quixen ben e quero a quen me deseja no, sempre quixen ben e quero a quen me deseja no, Teño unha erva na horta que rebenta polo pé, tamén ti a reventar por decir lo que non é, tamén ti a reventar por decir lo que non é. Ay, la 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 la, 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 ay, la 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 la. O que ben quixo algún día, se o querer ten afición, sempre lle quedan abajo dentro do seu corazón, sempre lle quedan abajo dentro do seu corazón, Quero cantar esta arleda que tristura non fai ben, ainda non vin a tristura dar de comer a ninguén, ainda non vin a tristura dar de comer a ninguén. Ay, la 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 la, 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 ay, la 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 la. Muiñeira, montañesa, muiñeira, montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Muiñeira, muiñeira, montañesa, muiñeira, muiñeira, montañesa, muiñeira, muiñeira, montañesa. Canxugueiras volverán ahora a actuar dentro un ratiño outra vez. Pablo Díaz Bouza, de Radio Coruña Cadena Ser, desde un dos palcos do Teatro Rosalía Castro para o mundo. Moncho, como que ben te vexo dende aquí. Vexote bárbaro, Sí. Así, ademais, con ese corte de pelo que fixeche para hoxe. Non me digan que non está guapo, que non me hoxe Moncho. Ve la pajarita? Vexo, que nada, viñeches perfecto. Hoxe eu non trouxen a miña, mira, fallo aí, adiantácheste. Teño aquí a dous redeiros. Bueno, por certo, tivemos que despedir a Carolina Regueira, que tiña que marchar para traballar. Un aplauso para ela e agradecerlle que estivera aquí con nós, unha das nosas redeiras. Pero temos de novo a Uxío e a Javier Varela que nos van comentar moitas cousas porque eu estive mirando aí, sobre todo en Twitter, que se están comentando moitísimo. Que destacades vos, Uxío, que destacas? Pois un montón de... Se está comentando todavía, as redes están en estado de shock por la actuación de Ángela Channing. Definitivamente, Inés, eu non sei, dentro de 3 anos penso que non deberías presentarte,
penso que a carreira, non sei como te irá estes 3 anos, pero eu creo, visto que esa carreira de actriz, seguro. Opinión mayoritaria nas redes, eso. Que nada. non se volva a presentar e que siga a súa carreira en Hollywood. Tamén é moi comentado a felicitación de cumpleaños a Moncho Borrajo. E tamén está sendo bastante comentada unha fotografía que circula que colgou un tuitero conocido na Coruña polos seus memes, Luislo, que do señor da pena, ca reina de Inglaterra ao lado, o sea que, bueno, non sabíamos que tiñamos a sempre presenza real, sempre ¿eh? presenza real. A Sí, real de sempre. todo. Sí, sí, sí. O sea que, bueno. Javier, que destacas? Ben, temos como tendencia na nosa área Kiko, onde está Kiko? Kiko, es tendencia. Kiko Novoa, da Radio Galega, un aplauso para él, que está ali colocándose. Médico de señoras, que tal? Moi boa. Moi ben. Kiko, aínda non liaches nada e xa es tendencia na Coruña. Sí, tendencia para mal, seguramente, ¿no? Porque non hai... Pois para mal non, pero un pouquiño relacionado coas guerras da galaxia. Que publicaches? Que puxeches? Coa guerra das galaxias, un T-Fighter. Que puxeches un T-Fighter, no, e que se vende por, un T-Fighter destes, que para que non o saiban, eu tampouco sabía, era un destes maquinillos que aparecen na guerra das galaxias, pois véndese por internet. Sí, señor. Si, véndese por Wallapop, a 60.000 euros. Se vende alguén da Coruña. Pois esos 60.000 euros para a conta non estaba de mal. apoio. Parece ben. Se nos está escoitando que empuxo o T-Fighter é capaz de vendelo, por favor, 60.000 euracos por aquí. Esa donación que nos veña para nós. Sí, señora. Algúna outra cosa que queirades comentar? Pois eu quero cantar. Eu quero cantar. Mira, que estábamos a falar, Kiko máis eu, hai un rato que eu estou harta de contar noticias, ti non? Pero estaban rindo cando dixemos o de cantar. O de cantar, sí. Non, xamais. De Antía Díaz e de Kiko Nova, por favor. Pero se sabemos que o que facedes cando vades pola rúa, que vades cantando. O ridículo, eso tamén, pero que eu estou cansa de contar cousas serias. Eu quero cantar. Ti queres cantar? Quero cantar. Mira, aquí hai xente que son actores, actrices, que canta de maravilla. Nos levamos tempo... Queremos aproveitar este día para que sexa o noso bautismo como cantantes. Empezamos. Levamos todo o ano traballando nesto, moito máis que na Radio Conta. Sí, de feito, cando empezamos a coller o micrófono queríamos cantar, pero nos dixeron ti para contar noticias, para cantar non... E que facemos? Cantamos? Eu quero cantar, sí, dame mira. Dame un do. Que? E estes rapaces? Non sei. E vos que queredes? A ver. Queredes que cantemos? Queredes que cantemos nós? Non! Que pena. Que queredes cantar vos? Sí. Pero sabedes cantar? Bueno, temos un guitarrista aí preparado que creo que nos vai axudar e temos aquí unha especie de coros, non sei como chamalo. Vos queredes cantar tamén? Non especialmente. Está disposto polo Concello? Nos vimos de yeperos, que se di. De que? Yeperos. De yeperos. Cando acaba a peça dicimos ¡Yepa! Correcto. Pois temos ata yeperos. Estes tres están postos polo Concello, como se diría a partir de agora, por Ángela Channing, non? Ajá, efectivamente. Alcaldesa Channing. Bueno, eu teño aquí unha serie de letras. Sí? Sí, que creo que todo o mundo se sabe. Que equipo de guionistas temos na Radio Conta? Porque isto está todo traballado, todo pensado. Temos aquí unha serie de fotocopias que fixemos na Radio Galega. Seguramente habrá un desconto na nómina do próximo mes, porque foron como unhas 200... En Radio Voz hai unha tamén. Bueno, non te preocupes, que faremos contas aí a final de mes. Bueno, imos comezar cun clásico. Que che parece? Vale, eu creo que Marita pode axudarnos. Que te parece, Marita? Queres cantar? Sí. Vos recordades... Non quero, pero... Bueno, vos recordades aquelo de a mi burro le duele la cabeza? Sí? Vale. Pois aquí está Marita. Vos sabedela? Sí? Vos sabedes tamén o burro? Podedes? Non. Queredes unha letra? E o intentamos? Sí, Veña. sí, queremos unha letra. Temos... Que bonito, que espontaneidade, amigos. Imos aló. Temos a Pablo cunha armónica, a Rubén cunha guitarra, temos a Marita, nos que non imos cantar, sí, pero vos podedes axudar a Marita. Imos aló. Atención. A mi burro le duele la cabeza y el médico le ha dado una gorrita gruesa. Mi burro enfermo está. A mi burro le duelen las orejas y el médico le ha dado un jarro de cerveza. Mi burro enfermo está. Está un pouco sí.
Vale, xa. Gracias, Marita, xa está o burro. Bueno, imos con outra cousa, a ver. Mira que ben estaba a carreira profesional de Pablo Díaz, a partir de hoxe estamos afundindo completamente. Totalmente. Vimos a xogar, A ver, compañeros. vos tedes algunha idea do que queredes cantar? Que queredes cantar vos? Contádeme. Tic-tac? Tic-tac, queredes cantar tic-tac? Pois Saben temos volar esa. tamén. Tedes tic-tac por aí, pequenos? Quen a sabe? Quen sabe tic-tac? Eu creo que Contádeme. Pablo sabe, Ti sabes? Pablo sabe tamén. Eu creo que sí. Imos aló con tic-tac. Un micro para ti? Sí. Veña, pero hai que poñerse de pé. Veña. Ponemos arriba os brazos, todos arriba de la Veña. Tic-tac, o reloxo vai soar. Tic-tac, tic-tac, témonos que levantar. Tic-tac, tic-tac, o reloxo vai Todos soar. cansos, cos ollos apegañados, o mellor alborizados, témonos que levantar. Tic-tac, tic-tac, o reloxo vai soar. tic-tac, tic-tac, témonos que levantar. Tic-tac, tic-tac, Miña nai está cerrada, creo que está anoxada. Teño pegadas as sabas, teño que levantar. Tic-tac, tic-tac, o reloxo vai soar. Tic-tac, tic-tac, témonos que levantar. Tic-tac, tic-tac, O almorzo estará listo, mentres tanto xa me visto. Chegarei tarde ao colexo, teñome que levantar. Tic-tac, tic-tac, o reloxo vai soar. Tic-tac, tic-tac, témonos que levantar. Tic-tac, tic-tac, o reloxo vai soar. Tic-tac, tic-tac, témonos que levantar. Bravo! A ver, despois deste tic-tac perfecto, este reloxo, creo que por aí temos unha pequena, ou varias, que queren cantar unha canción que temos que pedirlle tamén a Pablo e a Rubén que nos axuden. Que é unha canción preciosa que se chama, como se chama, nenas? Contádeme. Aí o micro. A ver, como se chama? Vivir. É unha canción de Rosalén e seguro que moitos de vos tamén a coñecedes, así que imos pedirlle a Luís, a Touri, a Marita, que axudedes. Facedes os coros? Veña. Tedes a letra? Queredes unha letra? Sabedes? Veña. Aí precisamos axuda. Imos aló. Preparadas, nenas? Sabes, hace tiempo que no hablamos. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante, puse el contador a cero. Sabes, fue como una ola gigante, arrasó con todo y me dejó desnuda frente al mar. Pero sabes, sé bien que es vivir, no hay tiempo para odiar a nadie, ahora sé reír. Quizá tenía que pasar, no es justo pero solo si se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos se detiene a mis pies, aprenderé a volar. Y si miro a todo como un niño, los colores son intensos, yo saldré de aquí si lo creo así. Cuando me miren sabrán que me toca ser feliz. O Estouri, que creo que ti tamén, non sei se queres cantar, que queres facer, pero... Non cantaran, Sí, casi mellor. Eu agora iba a cantar eu, pero prefiro non cantar. Prefiro outra cousa que acabo de ver. Que queres? Acabo de ver a alguén entre o público. Espera un momento. Pues temos boa vista, porque con esta luz... Céndeme a luz. Gracias. Teño aquí unha persoa que canta a Dios. Non vai ter que cantar, pero igual pode facer con nós parte do teatro radiofónico. Fora de guión completamente. Carlos Blanco. Carlos Blanco.
Non imos cantar, que imos moi pillados de tempo, pero anímaste despois a facer algo? Sí, yo. A mí todos los anos me chamaban para esto y este ano, que estou na Coruña, non me chamastes. Pedín eu que non nos chamara despois, que senón eu non tiña oco para falar, que fala a Dios. Carlos, creo que vai facer participar na Casa de Papol. Que morro tes, ti? Carlos non que iba a traballar hoxe, así que como isto é botar unha man todo Dios, pois aquí está Carlos super agradecido e encantado de participar na Radio Conta este ano. ¡Aplauso para Carlos Blanco! Gracias. Avisámoste. Sí. Aí está Carlos Blanco, avisámolo, despois avisámolo, pero agora temos que despedir a estes pequenos, grazas aos tres por cantar. Que artistas. Impresionante e emocionados, de verdade, fixéstelo de maravilla, non, os seguintes, o des artistazos. O coro ben. Bueno, o coro... en fin. Veña, outro, forte. Outro aplauso e sabemos que tedes gañas de teatro, así que temos outra entrega. Temos outra entrega de a Radio Conta Produccións. A Radio Conta Produccións. Radio Conta Productions, que se di. Capítulo 2. Capítulo 2. Imos polo 2. Non sei se polo 2 ou polo 3. O 2. O 2. Sí. Imos aló. Que aí nunca... Vale. Atentos ao capítulo 2. A Radio Conta Produccións. Uns presenta Crossover Infinito. Guión adaptado por Óscar Cruz. Interpretada por orde de aparición por Luis Iglesias, no papel de Tony Soprano. Marita Martínez, no papel de Laura Palmer. Xosé Antonio Touriñán, no papel de Walter White. Elena López, no papel de Ana Obregón. María García, no papel de Fibe. Isabel Bravo, no papel de Rachel. E Mónica Martínez, no papel de creadora. Sí, estou na parada do bus. Levo media hora esperando e aquí non aparece ninguén. Non me digas que teña paciencia. Son Tony Soprano. Eu non teño paciencia. Perdoa, pasou o bus? Non sei. Como non sabes? Levas moito tempo esperando? Sí, señora, levo moito tempo esperando. Un momento. Non o podo creer. Ti és Tony Soprano, non si? Sí, son eu. Me cago en tal. Isto é moi grave. Os personaxes de series distintas non deberían atoparse. De que serie me fala? Do Soprano, unha serie de televisión sobre a mafia. A miña vida non é ningunha serie de televisión, señora. Xa, claro. Entón agora non vas facer cousas de mafioso, como matar a un chivato, non? Non. Seguro. Claro que non vas ir a extorsionar a algún empresario. Tampouco. Xa sei. Vas a casa dun traidor para meterlle unha cabeza de cabalo na cama. Que non é nada de mafioso, señora. Entón que carallo vas facer? Teño que comprar kiwis. Ou sexa que non vamos ben de tránsito, non? A ver, señorita, vostede quen carallo é? Son Laura Palmer, unha nena modélica que agocha moitos segredos oscuros. Ajá. E que vai facer? Basicamente morrer. Como que morrer? Claro, teño que morrer e morrer canto antes para que comece a miña serie. Pero que serie que está dicindo, señora? Twin Peaks, unha serie de culto dun tipo que ten un tupé bárbaro, non sabes? Xa está ben, aquí ninguén está nunha serie de televisión, capiche? Vos tamén sodes da televisión? Non, somos reais. Non lle fagas caso, o tipo está tan ben escrito que non se decata de que non é real. O noso mundo está completamente tolo, Sei que a creadora está bloqueada. E todos os personaxes andan sen rumbo.
Pero quen é este tipo? Son Walter White, pero podes chamarme Toñito. Non me digas que Heisenberg tamén é galego. Sí, señora, de toda a vida. Eu empecé aquí, bueno, ca fariña. Meu pai era Charlín, igual vos sona. E meu irmá era Xulio Abonjo. Espera, cuido que estamos mesturando un pouco as cousas. E o caso é que no medio de todas esas persecucións entre bateas, pois eu estudaba química e rematei como profesor. Por iso hoxe podo cociñar a mellor merca do mundo. Que droga cociñas? No, droga no. Droga no. Eu podo cociñar un cabrito ao espeto para chupar os dedos. Amigos, sospeito que estamos atrapados nunha especie de crossover. Que é un crossover? Cando dúas series fan un capítulo xuntas. Basicamente, cando os guionistas non teñen ideas e fan mesturas imposibles. Hola a todos. Non pode ser por esa música. Parad ese ruido infernal. Ay, pero qué chicos tan guapos. Ti non serás viúvo, verdade? Esta señora quen é? Ana Obregón. Artista e bióloga. Son a última vedette de España e ademais participei, fun a protagonista de Ana e os Sete. Ana era eu. E os Sete eran uns nenos un pouco repipis. Ti que coñeces? Como nos desfacemos dela? Un minutiño. Ana, Cari, ates o bikini a man? O bikini non. Ai, pois vai por el, nena, que nunca se sabe canto podes facer un posado veraniego, É muller. certo, voume quero sair en todas as portadas. Ala vai. Menos mal que marchou. A ver, se é certo que estamos na ficción e que todo isto é un crossover deses, que podemos facer para sair daqui? Xa está. Tiven unha idea. Non fagamos nada. Non che mala idea, porque é certo, calquera cousa que fagamos pode atraer a outros personaxes. O mellor é estar quietiños e calados. Sabes que che digo, Rachel? Dime, Pibi. Os homes teñen dúas cabezas, pero sempre pensan coa máis pequena. De quen son esas risas? Son risas enlatadas. Estamos nunha sitcom. Pero mira, quen será toda esa xente? Ai, non sei, pero son feos. Feos como demos. Menos este. Ti como te chamas? Eu son Walter, pero podes chamarme Toñito. Merda, fixeches un chiste. Xa estás dentro da sitcom. Tes que sair de aquí. Non, por favor, non me deixades ir con elas, por favor. Veña, Toñito, vente a tomar un café con nos, anda. Sí, serás o noso cameo especial. Ai, meu pobre. Safamos por pouco. Xa está ben, eu quero sair daqui. Vou chamar á creadora. Que dis? Non podemos molestala por algo así. Tes que deixala escribir. Que sí, muller, que sí. ¡Creadora! ¡Creadora, axuda! Cala, Toni, cala. ¡Creadora! ¡Estamos atrapados! Ola, pequenas criaturas. Que problema tedes? Entón é verdade. Eu son unha creación desta tipa. Non lle fales así. Os guionistas sonche unha especie moi sensible. Sígueme o rollo. Oh, sabia creadora, ti que nos fixeches personaxes tridimensionais, es a única que pode resolver o noso problema. Agora pregúntalle, Toni. E teño que falar así. Como queiras. Por que estamos todos nesta serie mesturados? Porque estou triste. Fixéronme moito dano. Agora teño que escribir, pero non teño ideas. Muller,
Pero se ti és moi boa, mírame a min. Morro no primeiro capítulo, pero todos lembran o meu nome. Eu estou tan ben escrito que nin sequera sabía que era real. Va, dicides iso para que vos atope un final. Sí, iso é certo, pero tamén podemos serche de axuda. Toni, esa xente que fixo dano a nosa creadora non podería recibir unha visita do mafioso máis temido da historia da televisión? Eso está feito. Non che parece un final á altura? Toni Soprano acaba cos traidores e ti acabas con nos. De verdade estades dispostos a axudarme? O que sexa pola miña creadora. Moi ben, pois alá vai o final. Toni Soprano, sen dubidar un instante, vai dereitiño xunto aos dous panocos que me traizoaron. Carga o seu arma. E antes de acabar con eles, solta unha frase épica. Nunca choveu que non escampara. Non, home, non, esa non, algo máis épico. Vale, podemos empezar outra vez? Veña. Toni carga o seu arma. E antes de acabar con eles, solta unha frase épica. A verdade sempre chega a tempo. E ti nunca fuches puntual, nena. O agradecemento especial, especialísimo para Luis Iglesia. Vaya voz, que envidia. O 2020 empeza dentro de 3 días e será olímpico. Leticia García Chas, Cadena COPE, Pilar Ozores, Onda Cero. Bueno, pois aquí estamos con dúas olímpicas, en realidade cunha delas, Sofía Toro, que é a única medallista olímpica coruñesa que acadou o ouro na modalidade de match race nos Xogos Olímpicos de Londres de 2012. Moi boas tardes. Moi boas tardes. E ademais de Sofía, temos aquí connosco a outra que pode seguir o seu camiño, pode convertirse na segunda medallista olímpica coruñesa se finalmente acada a praza para estar en Tokio. Só ten 15 aniños, chamase Julia Benedetti e a súa modalidade é o skate, que precisamente en 2020 vai estar por primeira vez nuns Xogos Olímpicos. Julia, canto tempo lle dedicas ao skate? Canto tempo practicas? Pues más o menos 8 horas a la semana o así. 8 horas. Dende logo é moito tempo. Como comenzaches a practicar o skate? Contanos un pouco. Pues mi hermano hacía surf y cuando no había olas, pues había un skate en casa y él jugaba y bueno, hacíamos el tonto. Entonces pues a él le fueron a comprar uno mejor y yo también quería uno. Entonces pues me compraron a mí también uno y en la tienda donde lo compramos había un folleto de una escuela que se llamaba Maroña y empecé a ir ahí. Mira, venlle un poquinho de familia. Sí, a verdade podía ser o mesmo surf, igual podía estar coincidiu practicando surf. que foi o skate. Sofía, ti que xa sabes o que é estar nos Xogos Olímpicos, a ver se lle podes dar algún consello a Julia que todavía, ademais, dinos que non sabe casi nada dos xogos, e tan nova con 15 anos, Claro, que lle alguna podes contar? recomendación ou algo. Pois, bueno, o principal é que disfrute da competición, porque, bueno, que disfrute do camiño para chegar aos xogos, porque é o máis importante, que estás facendo deporte por todo o mundo, estás coñecendo moitísima xente, estás viaxando, facendo o que máis te gusta, e iso é moi bonito e moi importante. E logo, se consigues a clasificación, pois que disfrutes, porque o vas a pasar moi ben e seguro que te encanta. Seguro que en Tokio vai estar todo genial e que disfrutes da competición, que logo se te sae ben, pois genial, pero o máis importante é que estar ali xa é un logro. E que con 15 anos, ademais, eres moi nova e que dache toda a vida por diante e tes moitísimos retos aínda que cumplir, así que desexo moitísima sorte. Bueno, non sei se Julia se ve preparada, quedanche 4 probas para clasificar, non? Sí. Bueno, coñeces moito dos Xogos Olímpicos? No. Nada. Lo que veo en la tele. Queres preguntar algo a Sofía, por si acaso ela como experta che pode... A ver, non sei se lle queres preguntar algo que che preocupe ou que... non sei. No, que si tú te quedaste, o sea, como que las Olimpiadas duran mucho, ¿no? Sí. Si te quedaste desde el principio hasta el final. Pois eu sí, porque a miña competición foi moi larga, foi moi longa, entón, pois, tiven a sorte de vivir todos os xogos. Ademais, tiven a sorte de ir ao desfile, que non todo o mundo pode ir, e aínda que a miña competición non era
o sea, nós non vivíamos nin competíamos en Londres, que era a sede oficial dos xogos, senón que tiñamos outra pequena sede que estaba nun pobo que chamase Weymouth, e estaba a 3 horas en coche de Londres, pero aínda así poidemos ir a inauguración e a clausura, entón estiven todos os xogos e dormín 2 noites na Villa Olímpica, que é moi chula, moi grande, están todos os deportistas, e bueno, vai ser genial, saberás, o desfile é algo moi bonito, e ademais, bueno, pois ten así un pouco as súas peculiaridades, porque, bueno, fan moitísimas cousas, desfila todo o mundo, e, por exemplo, pois non sei, hai unha parte que é como de preguntas, de test, de os éxitos dos xogos, das participacións, de tal, entón, iso tens que preparártelo un pouco antes de ir, porque senón, claro, te van a preguntar quen é o maior medallista do teu país, ou cantas medallas conseguiu España nos Xogos de Río ou de Londres. Tens que saber, tens que estar informado. Sí, te fan como un pequeno exame. Bueno, está Sofía gastándoche unha pequeniña broma. Non vas ter que estudiar tanto de cara aos xogos, pero bueno, queríamos poñelo aquí en práctica. A ver o que sabe tamén Sofía dos Xogos Olímpicos. O que sabe desas dúas. Por exemplo, como se chama a mascota olímpica de Tokio? Vou vos dar 4 opcións. Doraemon, Toshokan, é unha palabra xaponesa, non estou aquí. Doraemon, Toshokan, Mirai Towa ou Ichiban? Que diríades? Digo Mirai Towa, pero non o sei. Mirai Towa. E ti? Yo, la segunda. Toshokan? Esa. Mirai Towa, gañou Sofía. Bueno, 1-0, pero quedan máis preguntas. Por exemplo, cantas medallas de ouro ten Rafa Nadal? 1, 2, 3 ou 4? 3. 2 tamén, Sofía. Bueno, está demostrando que, claro, a experiencia é un grau nesto dos Xogos Olímpicos. Intentemos con outra, a ver se hai sorte para Julia desta vez. Nos Xogos Olímpicos de Tokio haberá robots. Cal será a súa función? Dou outra vez 4 opcións. Entregarán as medallas, servirán bebidas, serán as mascotas ou chequearán as entradas do público? La segunda. Darán bebidas. Servirán bebidas. Vale, aquí sí que acertaron as dúas. Non era moi queda complicada, cousa así que 3-1, pero un aplauso para as dúas que elas. están preparadas perfectamente para ir a Tokio, xa sexa a competir ou xa sexa para ver. Moitísimas gracias. E toda a sorte do mundo para Julia, que ten aínda 4 probas por diante, pero seguro que vai estar aí en Tokio 2020. E agora damos paso ás tanxugueiras. Río verde, río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva. Así son os meus amores, do outro lado do río, ou vin cantar e chorei. Eran os meus amoriños, polos que tanto cantei, polos que tanto cantei. Ai, a la, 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 la. Ondar dirá erva que chirires pegarech un abrazo do meu ben querer da miña vida. Ondar dirá erva prenda querida. Do outro lado do río, do outro lado do río, do outro lado da lae. Vin pasar os meus amores, non sei que me quererán, non sei que me quererán. Ai, a la, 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 la. Río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva. Así son os meus amores, ondar dirá erva que chirires pegarech un abrazo do meu ben querer da miña vida. Ondar dirá erva prenda querida. Do outro lado do río, onde a auga vai remanso. Dende
que falei contigo. Nunca tiven máis descanso, nunca tiven máis descanso. Ai, la, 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 la. Río verde, río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva. Así son os meus amores, os dar dirá erva que chirira que dareche un abrazo do meu ben querer, un meu ben querer da miña vida, os dar dirá erva prenda querida, os dar dirá erva que chirira que dareche un abrazo do meu ben querer, da miña vida, os dar dirá erva prenda querida, os dar dirá erva que chirira que dareche un abrazo do meu ben querer, da miña vida, os dar dirá erva prenda Estamos con Xulgueiras, nos queda un minutiño rapidamente. Estamos con Gaira Tarrío, tamén as irmás Maneiro. Cando se pode escoitar a Toi Xulgueiras o primeiro concerto deste ano que vai empezar, 2020? Pois o 2 de febreiro na Sala Capitol estades todas e todos convidados, ali vamos a presentar Contrapunto, así que vémonos ali para facer moita festa. Bueno, pois unha forte aplauso de novo para Sancho Gueiras. Música tradicional, recupera as pandereteiras, a bella tradición das pandereteiras. Así foron a quinta e a sexta edición da Radio Conta. A primeira vez que chega unha familia a Espace interesándose, a primeira cuestión é tranquilizaros, é dicir, oiga, non están solos. Este tipo de donativos ten un tratamento fiscal. Eu penso que a xente, cando os fai, penso en min, non estou pensando na deducción fiscal, non? Dito isto, pois... Nada, son... Así no hay horario, no pasa nada. Vale. Dito esto... Hola, ¿qué tal? Disculpad, estamos aquí na central de datos, ¿qué tal? Hola, boa tarde. En definitiva, a pregunta que lle quero facer a vostede, que seguro que ten man, é: vostede ve a tuna de veteranos en La Voz Kiss? A verdad que eu teño que dicirvos unha cousa. A min, Aspace, é como a miña segunda casa, porque en Aspace aprendín a leer, a escribir. Sofía Casanova viviu con a súa familia, co seu home en Mera, e nese período tivo unha nena. Contratou a Josefa López, chamada Pepa. Josefa pasou directamente do galego ao polaco, que a familia Lutoslawski viveu en Polonia, viveu en Rusia, en Bielorrusia, onde foi Sofía, foi ela tamén. No meu caso, TDAH máis Asperger. É un exemplo, que para unha persona como pode unha persona normal, unha habilidade social ou unha reunión, un calquer acto, é unha cousa innata en ela, para unha persona con Asperger, desde o meu punto de vista, é como se non tes un manual. Wenceslao Fernández Flores, gran amigo mío. Non sei se saben as pías xentes que aquí nos escoitan, era delgado, de unha delgadez extrema, era delgado como un bacalao. O meu técnico, onde está? Aí. Perdóame, vale. Vai baixando xa o fader. Vale. E de rañala, raparigos. Non estaredes dispostos a mudar todos os días dende hoxe por unha oportunidade. Pode que nos quiten a vida, pero xamais nos quitarán a liberdade. Presidente. Esta é da película, Luis. Dime. Isto para mí, hai dúas películas para mí que é unha delas, é Al este que le den ou por un cuñado con dólares. ¿Sí ou non? ¿Sí ou verdad? E despois está el Playa Club de los poetas muertos. Un cantante napolitano que fixose empresario, que era moi típico da época, foi sembrando ópera en diferentes cidades. Subiu por Oporto, de Oporto veu a Coruña, iniciou na Coruña, de
Coruña foi tamén, fixo un teatro en Santiago, un teatro en Ferrol, volveu a facer o segundo de Coruña. Buscaba Lendoiro, pero claro, Lendoiro non é Lendoiro, é Augusto César Lendoiro, non? E chamaban a nosa casa ás 2 da mañán preguntando para vendernos brasileños. O sea, non esclavos, digo xogadores de fútbol. Chamaban e decía, por favor, señor Lendoiro, Wilson, Flavio Conceição. Estive intentando moitas veces decir, polo compro, coño, dame dos. E agora, a 7ª edición da Radio Conta. Son as 7:03. Un equipo de profesionais de Radio Voz, Radio Marca, Radio Intercoruña, Radio 5 da Radio Nacional de España, Radio Coruña, Cadena Ser, Cadena Cope, Radio Galega e Onda Cero idearon, produciron e realizan este programa que escoitan. A Radio Conta viaxa ao futuro, a 2063, ano no que cumple a Radio Conta 50 anos. No 2063 viven varios compañeros periodistas radiofónicos cos que imos conectar porque empezan o informativo. Isabel Bravo, Radio Coruña, Cadena Ser. Moi boas tardes. A esta hora, na Radio Conta, contamos as novas do día. Imos primeiro co tráfico. Caliverde, o teu ecosupermercado patrocina o tráfico. Juan Naya, desde a sala de pantallas da Policía Local. Hola, moi boa tarde. Pues en la zona asfaltada tenemos retenciones de monopatines autónomos en la calle Real, el resto de las vías sin problemas. En la zona marítima, retenciones de naves de más de 30 metros de eslora en la avenida Alfonso Molina y en la Quinta Ronda, y los problemas habituales en el túnel submarino de María Pita, esta vez por una lancha averiada. Ya están allí mis compañeros de la patrulla de motos acuáticas. También intensidad en el puerto exterior. Se recomienda el uso del servicio público de vaporeto, sobre todo para aquellos que quieran ir al Hospital Aventilago, en la avenida del Océano Atlántico. Y en cuanto al espacio aéreo, tenemos que lamentar un alcance entre 2 drones en la avenida de Alvedro, con solo daños materiales. Por otro lado, se mantiene la intensidad habitual a estas horas en la avenida de Regreso al Futuro, con la calle de Lorian. Debemos recordar también la prohibición, y aquí tenemos que insistir, la prohibición de parar los vehículos a la altura de las nubes por la falta de visibilidad y por el alto riesgo de contaminación. Y también la obligación de apagar el alumbrado a partir de las 12 de la noche. Todo ello para que se puedan ver las estrellas y la Torre de Hércules, debiendo utilizar todos los vehículos los sistemas de visión nocturna que llevan incorporados. Esto es todo desde la Policía Local de La Coruña. Moitas grazas, Juan Naya, dende a sala de pantallas. Imos falar precisamente desa nova liña que está operativa dende as 8 desta mañán. Conecta, lembren vostedes, o Aventelago con Oza pola Mariña. A inauguración foi o primeiro acto da nova rexedora Elena Rey, filla da alcaldesa dos anos 20, Inés Rey, que estivo acompañada polo presidente da Compañía Marítima e de Tranvías, Ignacio Prada. Prada falaba así desta nova liña de transporte público. Si la compañía de tranvías tiene más de un siglo de historia es porque siempre se ha adaptado desde su primer servicio en 1903 a las necesidades de esta ciudad. Por eso nuestra nueva línea 2 entre Oza y El Parrote será marítima y espero que pueda servir para satisfacer las necesidades de conexión entre estos dos peñones mediante nuestra nueva flota de vaporetos. Hoxe temos carne cultivada kilo, 50 euros, grilos para guarnición, 100 gramos, 10 euros, e mango de chantada peza, 6 euros. Supermercado Caliverde, o teu ecosupermercado de confianza. É o momento de escoitar agora o tempo que nos agarda. Turismo de Galicia patrocina o tempo. Xoan Taboada, dende a Estación Orbital de Meteo Galicia. Boa tarde. Hola, que tal? Boas tardes. Pois estamos a espera da chegada do terceiro furacán desta temporada, así que en 3 ou 4 días teremos ventos de forza 15 na nova escala de Bufor e ondas que superarán os 10 metros de altura. O nivel do mar superará os 2 metros, así que hai as recomendacións de refuxiarse polo menos no sexto andar de cada edificio que sexa costeiro. As temperaturas, mentres tanto, superarán os 25 graus ata que chegue este furacán. E de novo se verá beneficiada a provincia de Ourense. Continúa rodeada de mar polo efecto do nivel do mar do cambio climático, polo tanto, seguiremos podendo disfrutar das praias na zona de Ribadavia. Temos unha nova de última hora que nos chega dende Vigo. Un transatlántico con turistas acaba de embarrancar na nosa zona do Areal. Ten máis datos a nosa compañeira
Elena López. Así é, a catástrofe aquí en Vigo se ha cebado coa Rúa Areal. Un transatlántico de grandes dimensións ha encallado contra a noria instalada polo Concello dende os anos 20 para deixar cego toda a poboación de Vigo. As olas grandes de grandes dimensións, con esta alerta granate tirando a negra, chegan a estas horas até a calle Colón. A bola, tamén de luces, está comenzando a rodar hacia o que era a antiga Alameda. Está arrastrando aos buzos que habitualmente pasean por esta zona do fondo. O alcalde Abeliño Cavalier pide precaución e que se evite, por favor, atendan os nosos ouvintes, que se evite hoxe o fondeo de narcos submarinos pola zona. Comenzan a sair do transatlántico encallado os membros da banda de música que xa están fartos de ser os últimos neste tipo de accidentes. O que sexa o contaremos sempre aquí a última hora en a Radio Conta. Grazas, Elena López. 7-8 minutos por esta última hora. Seguimos co informativo da Radio Conta. Despide o 2063 por todo alto. Festa de fin de ano especial na nova Pelícano de Punta Langosteira. Menú con percebes da escolleira, cotillón reciclado e barra libre coa famosa caipiriña de sabón. Ven a nova Pelícano e celebra un feliz 64. E de viaxes falamos agora, pero un pouco máis lonxe de Galicia. Un galego, Borja Tosar, formará parte da próxima expedición a Marte. Pilar Ozores. Tras moitos anos de estudios e probas, o vindeiro mércores sairá a primeira viaxe tripulada a Marte. Serán 6 meses de ida, outros 6 de volta, máis unha estadía de 2 anos para realizar diversos experimentos que permitirán coñecer o planeta vermello máis polo miúdo. Entre os 11 tripulantes hai un galego, o sarrián Borja Tosar, leva toda a vida tentando cumprir este soño que empezou cando era só un cativo. De verdad estoy muy ilusionado por este viaje. ¿Quién nos iba a decir que íbamos a tener una base permanente en la Luna y que íbamos a ir a Marte? El trabajo, en principio, la mayor parte del tiempo será mantener todo funcionando, porque la base aún está en periodo de experimentación y tenemos que poner el huerto marciano, porque tenemos un huerto para conseguir oxígeno y alimentos, y luego haremos un trabajo científico que es recoger muestras por Marte, intentar investigar el pasado del planeta y, sobre todo, si hubo vida, que aún no lo sabemos con certeza. Moitos anos de dedicación á astrofísica permiten agora Borja Tosar ser dos primeiros humanos que pisarán Marte. Forma parte dunha tripulación integrada por 7 mulleres e 5 homes procedentes da Unión Europea, Reino Unido, Rusia, China, Estados Unidos, India e Australia. Non abandonamos o apartado científico con unha nova que nos trae Mercedes Prado. Sí, xa que acaban de sair ao mercado as primeiras lentes de contacto Visión Mariña. Implántanse directamente e non é preciso cambialas ata pasados 25 anos. Boa parte do planeta está debaixo da auga, pois con estas lentes pode verse baixo mar sen ningún outro mecanismo. Contánolo o óptico Manuel Antonio Sánchez Rubal. Mi abuelo, Manuel, empezó allí en La Coruña y claro, las cosas han cambiado mucho. Son unas lentes de contacto que nos permiten una visión perfecta en cualquier distancia para que podamos vivir bajo el agua con una visión nítida y perfecta. Con estas lentes de contacto X-Tron hemos conseguido mejorar la visión de las personas, se implantan a una edad muy joven y estamos muy contentos con los resultados. A única condición para a implantación destas lentes é saber nadar e bucear con habilidade. Sabe como que tomaba na casa da miña avoa. Por que renunciar ao sabor tradicional? Turrón de chocolate e cascuda 1984. O sabor de toda a vida coa receita máis innovadora. Estas festas regala turrón de chocolate e cascuda 1984. Outras das novas do día chegan da Organización Mundial da Saúde, que vende premiar a dieta perchas como a mellor deste ano que remata. Informa Manolo Rodríguez. Efectivamente, acabamos de estar no aeroporto Amancio Ortega con Antón Lezcano, neto do diseñador deste principios deste século do mesmo nome e fillo de Adrián Lezcano. Así explicaba o contido desa dieta. Nos, a partir da Guerra da Auga, do ano 2032, as investigacións que fixemos, que descubrimos a auga deshidratada. A partir da auga deshidratada, nós o que facemos é meter en pílulas diferentes alimentos de diferentes sitios coruñeses que reúnan todos os nutrientes, como poden ser os hidratos, proteínas, graxas, etc. Metémolas todas en pílulas, de xeito que ti tomando 3 pílulas ao día, ou 6, dependendo da túa constitución, podes rematar tendo unha constitución
constitución perfecta. De aí que lle chamemos dieta perchas na honra pois, dun persoeiro que sei que había hai 100 anos na Coruña, que era moi esbelto. A dieta básica pois levaría calamares do serrano, levaría tortilla de patacas da bombilla, o peixe marisco vai da man do mandatruco, e o cocido, a carne e as proteínas van da man de Casa Cuba. Todas estas pílulas levan unha pequena porcentaxe de Estrella Galicia, todas. Ademais da dieta perchas, a empresa de Antón Lezcano traballa noutro innovador proxecto de pílulas para agardar olores. E no momento que a tomas, aos 5 minutos, xa todo o corpo cheira a ese arrecendo bueno, pues do que reunamos, non? Neste caso, temos dende cheiro a céspede de Riazor, temos cheiro a algas de Punta Herminia, e temos cheiro de percebe tamén, e a maior novidade para esta tempada de verán, na que, tomando unha pílula, facemos un espantamosquitos. Como se fai isto? Bueno, pois co cheiro da refinería de Nova Langosteira non hai mosquito que ature. 7:13 minutos no informativo da Radio Conta. Imos cos deportes, informa Leti García Chas. Hai unha gran expectación polo partido amigable que van xogar mañá os equipos femininos do Celta e do Deportivo. O encontro será no Estadio Carlos Mouriños de Mos ás 7 da tarde. O obxectivo, recadar fondos para axudar o equipo masculino do Deportivo da Coruña, que vai de último na Liga das Comunidades Históricas e atravesa unha fonda crise económica. Con esta idea de axudar os equipos masculinos están as xogadoras. Isto dicía a capitana do Depor, Miriam Ríos. Bueno, facémolo porque o merecen. O deporte masculino tamén é deporte. Hai que visibilizalo e queremos axudar co que poidamos. E pechamos xa os deportes cunha nova que nos trae dende Lugo, Ricardo Sandoval. Saúdos, boas tardes. No medio do temporal, dende este territorio de contrastes, a Terra Chá, territorio no que as secas extremas se suceden con temporadas de ventos furacanados e inundacións que transforman a paisaxe nun auténtico mar interior, como está a suceder. É por isto que aquí se vai celebrar este ano o Campeonato Mundial de Natación en zonas inundadas. Os competidores terán que cubrir os 17 kilómetros de superficie asolagada que separan Vilalba de Bamonde. E por primeira vez imos ter unha representante galega. Ten só 19 aniños, a Jennifer Amanda Carballeira. E dende a Radio Conta, imos animala cunha bella expresión moi utilizada no século XX. Ei, Carballeira! Queres vivir con vistas ao mar? Inmobiliaria Marineda ofréceche a máis exclusiva promoción. Vivendas nas illas artificiais de San Pedro na Coruña ou no Mandeo en Betanzos. Pisos compartidos de 1, 2 ou 3 habitacións con praza para aerocoche incluída. Só desde 1 millón de euros. Inmobiliaria Marineda, nos imos facendo, ti vas vivindo. E ata aquí chegaron as novas deste 28 de Nadal de 2063. Moi boa tarde. Este informativo e moitas das situacións que nos acaban de contar poden ser reais no ano 2063, se non poñemos unha solución inmediata agora no presente. O meu nome é Sofía Morgade, teño 11 anos. Hai algún tempo que escoito cambio climático, quecemento global, pois é un problema que afecta a todo o planeta. A principal causa é a actividade industrial, o uso de combustibles fósiles que teñen efecto invernadoiro. Todo isto provoca cambios nos ecosistemas, inundacións, enfermidades. E entón, pregúntome eu, se isto é un problema urxente e unha ameaza, por que todo o mundo segue actuando da mesma maneira? Para que vou a estudar eu para un futuro que nin sequera vai existir? Recordade, reutilizar, reciclar e reducir. Hai que entender que os recursos naturais son limitados. Loitemos contra o cambio climático e, entre todos, salvemos o planeta. Sofía Morgade, unha nena de Asanó. Gracias, Sofía. A estreliña Rosalía brila na constelación Ofiuco.
Desde o Teatro Rosalía Castro seguro que chegan ata lo, a 240 anos luz, os tíos dos redeiros de a Radio Conta cos que sigue Pablo Díaz Bouza. Seguro que sí, Moncho, seguro que todo queda. Temos cambiado de redeiros. Temos aquí con nós, seguramente aún que lle sone de moito, Silcerino, un aplauso para él, por favor. E tamén a Sindo Novoa, Sindo Silcerino. Cales son, outro aplauso para Sindo, por favor. Cales son esas cuestións que se levan comentando? Estamos xa nesta última hora derradeira, case hora. Que é o que se está comentando? Pois agora mesmo o que triunfa é o informativo que acabamos de escoitar, con todas estas noticias que chamaron moita atención da xente, sobre todo algún tuiteiros que estaban avisando a xente que está escoitando a radio que non sabía de que iba, que o informativo era de broma, para que non supenda que estaba volvéndose todo a xente da radio. A ver se algún vai pensar que temos un submarino aí atracado a María Pita, precisamente non vai a ser. Sí, tamén foi unha das cousas que me chamaron a atención, o túnel submarino de María Pita, e o pelícano de Langosteira, e estas cousas, a verdade que o informativo estuvo simpático e así o están recollendo nas redes. Sindo, que se conta por aí? Bueno, pois vemos que moita cosa non cambiou daqui a 2063, non? Segue o atasco no túnel submarino. Algunha imaxe, algunha das que se están compartindo aquí que irades destacar ou que se están compartindo dende fora? Bueno, creo que de aquí dentro unha das fotos máis importantes é un meme con Da Pena e a reina de Inglaterra, claro. Sí, a raíña que xa non está por aquí, se algún non tivo oportunidade de saludala, sentímolo moito, pero tiña que marchar, que tiña non sei que compromisos, pero sí, estivo sentada por aquí detrás. Pois bueno, seguiremos falando, seguiremos tuiteando, por favor, sigan poñendo esas fotos, sigan comentando o que lles pareza con ese hashtag a Radio Conta 2019, e me permito, antes de dar paso aos seguintes compañeiros, recordar esa conta que está aberta, que temos colgado o número nas nosas redes sociais, que está colgada tamén na web de Asanog, esa conta na que poden facer a doazón que consideren. Isto non deixa de ser un programa para dar fondos para Asanog. Sen máis, dou paso aos compañeiros da mesa, a Alejandra López de Radio Nacional e a Fernando Molezún de Radio Voz para unha nova entrevista coa xente de Asanog. Adiante, compañeiros. Pois moitas gracias. En efecto, temos connosco a varias persoas. Temos aquí ao secretario de Asanog, a César Sobrino. Que tal, César? Moi bo día. Buenas tardes. E temos tamén a dúas persoas que quizáis teñen os mejores traballos que un pode imaginar, non? Son Manuel Fernández San Martín, do Servizo de Oncoloxía Pediátrica do Chus. Que tal? Que tal? Boa tarde. E tamén Alicia Carballal Fernández, psicóloga de Asanog. Hola, boa tarde. Xente que se dedica precisamente a traballar e a cuidar a eses pequenos superheróis dos cuales temos visto esta tarde algúns por aquí enriba. Bueno, eses pequenos superheróis e tamén a todo o mundo que os rodea, porque tamén hai que cuidar das familias, non? Sí, é importante, non? O sea, desde o punto de vista médico, o neno non é o paciente, pero está dentro dun núcleo familiar que une todo. O sea, que para nós tamén son moi importantes as familias. Claro, unha cousa, cando falamos deste tipo de enfermidades, sempre falamos do paciente, pero o paciente vai moitísimo máis aló. É dicir, como se trata eso? É dicir, hai un protocolo específico ou hai un modo de meterlle man a este tema ampliando o que é o ámbito do paciente a toda a familia? Claro, cando o paciente pediátrico recibe o diagnóstico de cancro, cambia a súa vida, pero cambia tamén a vida de toda a unidade familiar, dos pais, dos irmáns, dos avós, dos tíos. É un cambio radical para todos eles. Nos, dende o hospital, damos cobertura ao equipo. A min gustame falar de equipo, non? Porque os coidadores principais son parte moi importante do proceso médico. A adaptación dos pais, que neste caso suelen ser os coidadores principais, o que están ali a pé de hospital, é fundamental para que os nenos tamén se adapten ben, non? Uns son espellos de outros. Polo tanto, a intervención é cos cativos, cos pequenos, pero tamén coas súas familias. Estamos falando de que o abano de idades é moi amplo. Podemos falar de bebés, co cal aí os pais é fundamental o traballo que poidan estar facendo, son todo. Ou tamén o mellor de adolescentes, non? Que os ides acompañando ao longo de todo o proceso de curación. Efectivamente, cando son máis pequeniños, a intervención é moito maior cos pais, a través da linguaxe, non? A través dese instrumento de comunicación tan fundamental, non? Do traballo. Conforme van crecendo e conforme van tendo outro tipo de pensamento e poden ver o proceso de enfermidade con outra perspectiva,
hai intervencións máis individualizadas co que son os mozos e os adolescentes. Efectivamente, un neno de 16 anos, o seu plantexemento da enfermidade, do proceso e das diferentes fases é moi diferente a como pode plantexar un neno de 4, 5, 6 anos, non? Onde tamén hai linguaxe, non? Pero o pensamento é outro. E esa atención psicolóxica está presente en todos os equipos médicos, en todos os hospitais onde pode acudir un neno que necesita tratamento oncolóxico? Eu penso que esa é unha das teimas de Asanog. Polo momento conseguiuno en Santiago, na área sanitaria de Santiago. Eu traballo dentro integrada do equipo médico, pero noutras áreas sanitarias teñen que facer interconsulta e enlace coas unidades de saúde mental, onde as listas de espera son moi longas, estamos falando de meses moitas veces, non? E o acompañamento non se pode facer, aligo que se fai a intervención nunha situación determinada, nunha fobia, nun determinado situación de shock, pero non o acompañamento, non? Que é o que fago eu en Santiago. Así, entre nosotros. Quen é mellor paciente? Os pequenos ou os que xa mantendo certos anos? Os nenos en xeral son como pacientes vos, a veces son peores as familias. Pero no, son diferentes, nos a verdade que tratamos eso, desde bebés hasta adolescentes, incluso adultos, porque un rapaz de 17, 18 anos é un adulto, coa complexidade que eso ten. E iso é importante, pero como pacientes creo que son excepcionais. Precisamente falando que dicías que a veces o pior é tratar as familias, non? Un chascarrillo tampouco. Sí, pero que non é exento de verdade, seguramente, precisamente por eso falábamos antes. Utilizabades un termo que me chamou moito a atención, que é normalizar a enfermidade, non? De que se fala cando se pretende normalizar esta enfermidade? Eu creo que o que estáis facendo aquí hoxe é moi importante, pola labor de visibilización da enfermedade en sí, pero sobre todo por normalizar a enfermedade, por normalizar a palabra cáncer e normalizar a palabra cáncer nos nenos. Pues un neno ten un cáncer, é unha enfermidade, pero unha enfermidade que a día de hoxe se cura na maior parte dos casos. E creo que é importante pues, na sociedade normalizalo, bueno, como outras enfermedades. Manuel, dende o punto de vista médico, como se pode mellorar a asistencia oncolóxica aos nenos con cancro? Hombre, hai moitas cousas que se poden mellorar. Non estamos mal, pero bueno, hai varias cousas nas que eu creo que sí que podemos mellorar. Unha, potenciar a multidisciplinaridade dos equipos de traballo a nivel da comunidade. Outra importante, pensar nos cuidados paliativos, para cando, por desgracia, nos vemos en situacións nas cales hai algún paciente que está malo. E, en un terceiro lugar, establecer un seguimento e establecer un pasaporte biolóxico destes pacientes que, unha vez que se curan do seu cáncer, van a ser adultos, que en algúns dos casos, en poucos casos, pero van a ter algunhas necesidades especiales. E esa brecha que a veces se establece entre o diagnóstico, o tratamento e o resto da vida, intentarnos tamén axudar en eso. Bueno, Alejandra, quedámonos en tempo e imos darlle tamén a oportunidade de falar a Cersa Sobrino, o secretario de Asanog, pero precisamente dándolle unha boa noticia, lembrando unha boa noticia, non? Claro, hoxe chegou como un auténtico regalo de Nadal, non? O anuncio que nos facía Inés Rei, a alcaldesa, ese piso no ofimático para poder acoller as familias dos nenos hospitalizados, pero o traballo ten que continuar, as reivindicacións seguen. Sí, bueno, hace unos días tuvimos oportunidad en la rueda de prensa de plantear esos dos objetivos, uno el piso en La Coruña. Hay que dar las gracias a la alcaldesa porque ya se ha conseguido, y lo otro que buscamos es que Galicia disponga de un centro de referencia en oncología pediátrica. Eso para nosotros es algo muy importante para que todos los niños tratados en Galicia tengan las mejores oportunidades de diagnóstico, de tratamiento y de curación. Pues César, Manuel, Alicia, muchísimas gracias por estar con nosotros. Un placer ter a vosa presencia aquí no Rosalía, e tamén un placer ter a presencia de Pablo Díaz, que volta aí ao micro. Un aplauso, por favor, que tempo dun pouco de música. Bueno, vexovos un pouco quietos, vamos mover un pouquiño as mans, porque así se titula o meu último libro disco, Coas miñas mans. Veña, todos movendo as mans. Coas miñas mans sempre saúdo, coas miñas mans sinto corazón, coas miñas mans fago debuxos
couxos, fago todo, todo coas miñas mans. Fago todo, todo coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans. Coas miñas mans mando pasar, coas miñas mans mando parar, coas miñas mans soan esas palmas. Fago todo, todo coas miñas mans, fago todo, todo coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans. Coas miñas mans remexo a comida, coas miñas mans quero axudar, coas miñas mans toco a guitarra. Fago todo, todo coas miñas mans, fago todo, todo coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans. Coas miñas mans falo cos xordos, coas miñas mans choca esas cinco, coas miñas mans quero apertar. Fago todo, todo coas miñas mans, fago todo, todo coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans, porque sempre fago mil cousas coas miñas mans. Moi ben, moitas grazas. Despois volverá Pablo Díaz. O agradecemento super especial desta 7ª edición de A Radio Conta é para Touri, para José Antonio Touriñán. Para a Radio Conta, o que queirades é o que nos dixo desde o principio. Total disposición para promocionar, para ensaios colectivos, para estar aquí desde o principio e ata o final. Un grandísimo tipo, un descubrimento. É actor, humorista, pero esta sección vai moi en serio. Titulamos por eso Fora Bromas. Kiko Novoa, Radio Galega, vai entrevistar a Xose Touriñán. Bueno, en Galicia será Xose, non? Eu espero que sí. Está ben ir por aí adiante que che chamen Choche, Chichi, Chuchocho, Sosu, Sose, Josep. Josep tamén. Josep tamén. Josep tamén. Entón, creo que aquí, de verdad, o certo é que só fago solo é Xosé Touriñán cando saio de Galicia. Pero por que será tan Porque difícil? na casa son José. José. Pero é por joder aos de fora, non? Básicamente, sí. Pero por que será tan difícil se Shakira o pronuncia maravillosamente, non? Perfectamente, o Berska. O Berska. O Berska non ten nada que ver, pero... O Zaraome. O Ixo. O Ixo, por exemplo, é parecido. E sábeno dicir, en Valladolid. O Ixo. Dime, que é? Estaba pensando que este foi un bo ano, non? Foi moi bo ano. Sobre todo, acabamos de regalar a camiseta da Radio Conta. Regalaron xa. Sí, porque o resto da xente podía mercar. Eu vou mercar paus que teño na casa para levar unhas cuantas. Correcto. E para colaborar, pero esta a min regalaron. Ainda por riba, non só Vendevalde axudándonos dende o primeiro momento. Un aplauso, damas e cabaleiros, Non fai falta. que ademais Non fai merca falta. camisetas para Sanón. Moitas grazas. Aplauso para eles e para elas que loitan contra ese bicho, contra esa merda tan grande. Bueno, Eles son os verdadeiros protagonistas. Só pediu un duplex en Castelo. Bueno, pero isto era normal. O que pasa que non é Concello da Coruña, entón non me entra... En Culleredo está o IBI máis barato. Por certo, en Culleredo tedes tamén cada ano facedes un gran espectáculo tamén único en toda Galicia, non? Varios grandes, unha semana enteira. Unha semana enteira. Somos unha aldea, Castelo, igual os de aquí da Coruña, pois como xa viven na Coruña non necesitan máis no mundo. Hai unha funeraria cerca que se chama... Eso que carallo. Este é un programa de humor, Luís. No, dixo fora risas, non sei quen, sí, igual sí. lle interesa falar desto. Lendoiro, que son primos de meus pais. Funeraria Lendoiro, ali, na Nacional 550 en Tabiallo. Bien. Paradoxo. Igual coñecedes, cando ides ao Corte Inglés de Altamira un pouco máis abaixo.
Se queredes morrer, xa sabedes onde. Ofertas en Altamira. Hai prezos Axeitados. Sí, calquera é bo sitio para morrer, realmente. Como lle chamades a esas... Castelo Conta. Estánme dando pistas para que eu diga Castelo Conta. Claro. Durante as festas de Castelo. Castelo Conta. É dicir, sétima edición da Radio Conta e aquí o amigo, que vende que dá ben, Castelo Conta. fai un espectáculo en Castelo que se chama Castelo Conta. Durante unha semana, última semana de agosto. A ver. Castelo Conta. Está entrando xente de outras emisoras. Sí, temos unha copa. Hai xente de Radio Taxi falando polo meu amigo. Dime. Non. Cantos anos levamos facendo a Radio Conta? Sete. Es todo Castelo que? Castelo que? Castelo Conta? Castelo Conta. Non había máis nomes, non? Non había máis nomes, non? 8 anos. Sería porque un ano vistes todo. No. 8 anos. Foi un ano bisiesto, fillamos dúas veces. Está registrado. Está registrado, nome. Pero de conta, e que non registrou a todo isto? De conta, non sei, Moncho Viña. Registrou, Moncho registrou se estaría Lendoiro, creo que era. Se me parecía que dicía Radio Conta varias veces. Moncho, esta sección é o Sálvame de Luz. No. Isto é que aquí hai que... A ver, como di un personaxe teu, hai que ser legais. Entonces, bueno, non sei, é que nós vamos ter que denunciar. No, pero estamos ante un tipo perigoso, un tipo que está arrasando cunha serie e cunha obra de teatro que se chaman Fariña. Está arrasando con a Radio Conta e tamén con Castelo Conta. Canta pasta podemos sacar. Vais a acabar. Non. Hai, por favor, algún suín na sala? Algún suín, por favor. Algún suín na sala, por favor. Hai un. Sirvo. ¿Cómo? Sí, ¿cómo no va a servir? Pero este de verdad. ¡Oh, Taín! Mamaíña, querida. Mamá. Pero, a ver, que... Onde están os xuíces cando se necesitan? Exactamente, estaban de vacacións, pero... A ver. Eso do plaxio, que morro tes, que morro lle pode caer. Como que teño morro? Vino fora, saludoume como chave e marchou. Xa me dixo. Casi o cazo. Queredes que entre de discreto, está este na porta. Pero onde paso? Non ves que eu non son tan delgado como el, ó. Sí, claro, é unha cosa de discreción, que estaba de vacacións, que non sei que, pero isto como arranxamos? Isto con diñeiro. Con diñeiro, non? O que máis pague, doulle a razón. Con diñeiro. Sí. Pero, sabedes, pareceme unha boa solución. Non ganaches moito este ano. Cuidado, porque aquí o xuiz Taín, aparte de xuiz, é escritor, aquí como lle dan a todo, claro. A todo darlle ti. Non ven outros xuxís. Con respeto. Eu teño unha idea para arreglar todo isto. Para facer cartos. A ver. Podemos facer un espectáculo musical. Sí. Con patís, sobre xeo. Con patís. Que veo Javier Fernández e... Igual está visto iso, pero... Eu pido meus leotardos. Perfecto. E podemos facer fariña sobre hielo. Eu e o xuez Taín... Farais sobre hielo. E ao rematar o espectáculo, o xeo picamos e tomamos whisky. Non, mala idea. Para promocionar a vida sana. Así está a xustiza, amigos. Eu creo que é unha idea para sacar diñeiro para saldar isto, non? Que vos parece? E poderíamos cobrar entradas todos sin pasar pola taquilla. Pero non cobramos entrada, Temos que dicir o Castelo que aquí... Conta cobra entrada? Sí, claro. Sí. Home, e aquí vou dicir unha cosa. Como que Que tamén é para unha causa social. Para Fariña. Para Fariña. Para Fariña, para comer e beber os veciños de Castelo. Que te pasa isto? No, digo en serio. Hai unha porcentaxe das entradas de a taquilla do Castelo Conta. Castelo relata. Hai alguén de Facenda entre o público? Canto é a porcentaxe? Pois non sei, unha porcentaxe bastante grande. Este ano foise para unha asociación que está traballando con nenos. Sí, señores. Canimambo, en África. Sí. A ti, así. Bueno. Que digo que o xuiz propongo Castelo relata. Escoito voces por atrás. Sí. Eso é da fariña. Cando tes moita fariña empezan as voces. Estou acorracao, iba a decir. Acorralao. Castelo relata. Radio Conta e Castelo relata. Castelo relata, cambiamos... No, Castelo en Conta. Castelo en Conta. Veña, a conta corrente. Castelo en Conta. Sí. Castelo Conta. Castelo telo en Conta. Telo en Conta. Eu diría unha cousa, sería mellor facer unha Radio Conta en Castelo, polo verán. Sí, pero xo quixeron facer o ano pasado. Ti da idea. ideas que Moncho quería facer. É que Moncho está jubilado, ten tempo. No Caribe, Moncho quería facer no Caribe. Porque quere facelo en Bañador. Espera. Pero, a ver, que veñan eles. Todos. Ves? Queredes vir a Castelo? Preguntamos yo. Queredes vir a Castelo ás festas de Castelo? Cando son datas? Aquí para ir traballar... A última fin de semana de agosto. Como tedes, libre?
Libre. Hai moito jubilado no público tamén. Atención que cando se recollen as patacas en Castelo, tamén hai que dicilo. Igual aproveitamos a xogada, eu quitame o son de Culleredo. Que máis? Bueno, nós todas as decisións que tomamos sempre son asamblearias, menos cando chega Moncho Viña, que quen decide finalmente. Un aplauso moi forte pro presentador eterno da Radio Conta. Que estamos moi agradecidos porque todos os anos, 2 días antes de que se celebra Radio Conta, despois dun feixe de reunións, sempre di que non quere presentar. Entón, estamos moi agradecidos que por fin, nesta edición, non someter esa pregunta. Claro, que leva un elemento de vanguarda técnica, unha prótese. No, como se di pasarita en galego? Unha pasarita inalámbrica. Pasarela. Pasarela inalámbrica. Unha pasarela, a típica pasarela. Sí, sí. Bueno, entón, que pasa? Quedamos para agosto? Sí, arranxamos en agosto. Sí. Arranxamos en agosto. En agosto arranxamos... Podemos presentar o libro de Taín tamén. Exactamente, presentamos un libro xa de A paso. xente da Sanoj Sobre a radio. apuntarle a dar sobre a radio. No, pero Taín acaba de presentar un libro, hai que aproveitar. Exactamente. Sí, algo que declarar. Sobre o procés. Normalmente declaran eles, eu non. Está moi ben, está moi ben. Bueno, de todos modos, Fala, non, que fale Taín. como se leva a xustiza? Teresa, non teño libro, non mo mandou aínda. É que está moi profundítico. Está moi demandado. Vou esperar pola película. No, solo mira Los Santos. Ainda non te chamou Junqueras, nin Torra... Ainda non, pero supoño que están preparando a querela para porque un libro sobre... Pero de que é? De que vai? Sobre a historia do procés. Exactamente. Agora, como se meteu... Cantos libros escribes ti o ano? Un por ano. Un por ano, sí, para non abusar. Sí. Pero é gordo, porque sobre... A ver, estamos falando do libro, Ah, bueno, o gordo tamén, o libro tamén é gordo, sí. Hai xente que lle custa moito ler un libro ano. Sí. Tú cantos lees? Eu? Sí. Pois eu estou lendo a 3 por semana. Martes e jueves. Sí, porque os lunes, os mércoles e os venres teño fútbol sala. Está ben, está ben. Bueno, grazas a Xuiz Taín, a Xosé Antonio Vázquez Touriñán por estar connosco. Xosé Antonio Vázquez Touriñán. Acabamos de facer Aquí con a boa Portomeño. Recordade que vamos facer un espectáculo sobre xeo. Mercado No mes de agosto. Exactamente. Entradas a Final de venda agosto, sobre todo. A Radio Conta Produccións, Agora, terceira parte, ademais, non? Adiante, a Radio Conta Produccións. A Radio Conta Produccións presenta A Casa de Papel, guión adaptado por Óscar Cruz. Interpretada por orde de aparición por Francisco Jorquera, no papel de profesor. Roberto Rodríguez, no papel de Berto. Carlos Blanco, no papel de Saturno. Lucía Veiga, no papel de Antonia. Loreto Silvoso, no papel de Sara. E Merce Prado, no papel de Inspectora Varela. Rapazas, rapaces, benvidas e benvidos ao momento que cambiará as vosas vidas. Estades a piques de coñecer o plan que vos fará as iconas máis famosas do mundo. Podedesme chamar profesor. Profesor de que, ó? Será profesor de cativos. Ah, xa se me facía unha cara coñecida. Este é o profesor da autoescuela de Aida Falperra. Calade, non son profesor de nada. Profesor é o meu alias porque son o líder, o que planeou todo. É un alcume para que ninguén coñeza o meu nome. Anda carallo, que listo. Nótase que é un tipo cultivado. Claro, non ves que o fulano é profesor? Non son profesor, chámome profesor. Pois vaya nome raro que tes, amigo. Agora hai moito pai que pensa que os fillos son como os cans. Se chamanlle Pelos, Tobi... Ixe é unha carallada. As persoas hai que poñerlle nome de persoa, como a ti, Berto. Curto e contundente.
Non, non digas os nomes de ninguén. Ei, non me berres, Baixalle unha ou meteche un revés como que me chamo Saturno. Non digas os nomes, polo amor de Deus. O máis importante do plan é que ninguén coñeza as nosas identidades, nin siquiera nos mesmos. Pero como non vou coñecer o meu curmán Berto? Pois tes que facer como se non o coñeceras, vale? Vale. Que dixo fulano? Ai, non sei, Berto, non te coñezo de nada. Nin che vin na miña vida. Así está ben, non? Perfecto. O caso é que somos un equipo formado polos mellores criminais deste país. Se nos descobren, será moi fácil atoparnos. Así que nada de nomes. Alcumes para todos. Ben, eu quero chamarme Toñita. Non podes chamarte Tonita. E logo, por que non? Porque te chamas Antonia. Como di que non escoito? Di que me chamo Antonia. Merda! Se decides os nomes non ten sentido. E se dixéchelo ti, listo. Bueno, está ben. Non pasa nada. Así serve de exemplo. Antonia non se pode chamar Tonita porque é un derivado do mesmo nome. Pero a mí ninguén me chama Toñita. Ah, que boa, iso despista seguro. O que temos que facer é escoller nomes icónicos. Algo co que se sinte identificada a xente. Xa está. Futbolistas, eu pídome Donato. É o Mauro Silva. Carallo, ese mellor. Podemos cambiarlo, profesor. Nada de futbolistas. Imos ter nomes de lugares. Agora sí que falaches, profesor. O meu alcume vai ser Parrillada Buenos Aires. Nada de parrilladas. Imos empregar nomes de municipios da Coruña. Pois eu quero... Nada de propostas. Eu mesmo encargareime de facer o reparto. Así que procedo a ler. Para o noso experto en caixas fortes, teño un nome especial. Coristanco. Coristanco, en serio? Moi en serio. Para o noso experto en explosións, Carnota. E por que carallo teño que ser eu Carnota? Bueno, Coristanco tampouco para botar foguetes, Pero polo menos ali hai patacas, joder. Que carallo hai en Carnota? Carnota soa forte. Non. E ti estás forte. Xa, pero non pode ser Curtis, que tamén ou San Sadurniño, que ten un componente místico. Deixa de queixarte. Que máis dará o lugar? Antonia, a nosa experta en artes marciais. Ti serás Santa Comba. Ai non, Santa Comba non, Ai, que máis dará o lugar, Toñita? Non, e dame igual, vale? Pero o meu ex é de Santa Comba e hai feridas que é mellor pechar para sempre. Silencio. E ti que dis? Que levas todo o tempo aí calada? Deixémonos de lerias. O profesor ten un plan perfecto e vos discutides polos nomes, pero que pouco profesional. E quen é este repugnante? É a nosa experta en informática. Unha das mellores hackers do mundo. Ela é Sada. Espera. Como que Sada? Non me podo chamar Sada, Aí xa estamos. Pero a ti non era que che daban igual os nomes? Sí, que era pouco profesional. Mira, Sada non pode ser porque o meu nome é Sara. Bueno, pero pouco importa porque non coñecen o teu nome. Agora sí. Mira, eu Sada non me chamo, Parece que estou pronunciando mal o meu nome. Hola, son Sada, vivo en Fedol. Sí, raro é. É moi raro. Pois xa está. Nada de alcumes. Morro conto. Por suposto que morre o conto. Estades todos detidos. Pero quen é esta señora para deter a ninguén? Ai, non sei, pero eu non me deteño. A mí non me para nin Dios, señorita? Son a inspectora Varela. Mi madriña, como están os corpos de seguridade do Estado. Aí foi o chiste machista. Iso sí que non é. Podo facelo con tipos tamén. Profesor, como están os corpos de educación do Estado? Pero como teño que decir que non son profesor? Veña todo o mundo calado e desfilando, Ides pasar unha boa temporada no caldeiro. Moito mellor, mira, moito mellor. Non ten sentido facer o atraco con esta panda de panocos. Oh, non diga iso, profesor. Somos profesionais, podemos darlle unha volta á situación. Claro que sí, vostede, inspectora Varela, non está cansa de ser a policía perfecta. Sempre atrás dos malos, cando vostede podería ser unha de nós. Vivir aventuras emocionantes. Ter un romance cuns dos viláns. Un romance, que queres dicir? Pois que vas a papar co profesor.
Bueno, sendo sincera, un pouco sí que me gusta. A ver, muller, aquí todo o mundo sabe que eres papar dentro o primeiro e o segundo da serie. Pois o de estar no equipo dos malos mola bastante. A verdade é que xa pensara no meu alcume. Campolongo. Aí o tes, profesor, a inspectora quere ser Campolongo. Mira, dá igual. Agora non quero facer o atraco nin nada, xa está. Non o tomes así que non é o teu carácter, home. Claro, profesor, o que tes que facer é ir ao chollo. Ti explica o atraco e logo xa falamos dos detalles. Non sei se é boa idea, a verdade. Veña, Lambón. Profesor. Está ben, imos ao chollo. Preparádevos porque imos facer historia. Vai ser o atraco máis grande no lugar menos pensado. Xa sei. Na fábrica de moeda e timbre. Ali onde fabrican os cartos. Non, na sede do Deportivo da Coruña. A ver se roubando o equipo evitamos o descenso, non? Iso sí que vai ser misión imposible. Escoitaron A Casa de Papel, unha adaptación de Óscar Cruz, para a Radio Conta Produccións. Interviron por orde de aparición Francisco Jorquera, no papel de profesor. Roberto Rodríguez, no papel de Berto. Carlos Blanco, no papel de Saturno. Lucía Veiga, no papel de Antonia. Loreto Silvoso, no papel de Sara. E Merce Prado, no papel da inspectora Varela. Etimolóxicamente, teatro significa lugar para ver. E gustounos moito o que vimos. Solidaridade, concordia e humor. Grazas a todos por esta lección de convivencia e saber estar. Especiales as gracias para Carlos Blanco, non contábamos con el e quiso estar aquí. Carlos Alberto Sánchez, Javi Torres e Xosé Antón Fraga coordinaron as seccións de teatro que dirixiu magistralmente Óscar Cruz. Acaba de participar na sección de karaoke e no escenario está xa agora preparado para actuar un incondicional de A Radio Conta, Pablo Díaz. Bueno, fixen esta canción para, se chama o Evaristo Can, no? Para un compañeiro, un amigo meu, que adotou un can cego e xordo e poño estes días un pouco o sentido nestas cousas da adopción e iso que creo que é moi importante. Imos alá, Evaristo o Can. Teño un can moi listo, chámase Evaristo, lerele, lerele, lerele. El non come penso, pois come marisco, lerele, lerele, lerele. Ten grandes orellas, pequeno fuciño, lerele, lerele, lerele. Cando deixo ceibo, coida das ovellas, lerele, lerele, lerele. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. Teño un can moi listo, chámase Evaristo, lerele, lerele, lerele. Vai polo xornal todos os domingos, lerele, lerele, lerele. Boto unha moza, chámase Calista, lerele, lerele, lerele. Xuntos de paseo, corren polas pistas, lerele, lerele, lerele. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. Non quere cazar, pois é pacifista, lerele, lerele, lerele. Prefire xogar coa moza Calista, lerele, lerele, lerele. Eu non teño un can, teño un artista, lerele, lerele, lerele. Cando
cando ladre canta, é un especialista, lerele, lerele, lerele. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. O meu can sempre me acompaña polos outros, polas brañas. Graciñas, ata sempre, gracias. Para que con nós... Encantadísimos, de verdad que un placer e que vai moi ben. En unha data especial para ti porque cúmplense 10 anos de Tic Tac. Sí, a verdade é que sí, un libro disco que foi fundamental, eu creo que para a música infantil, porque éramos casi dos que empezábamos, non? Así un pouco con forza. Hubo antes Mama Cabra, que tamén xa levaba uns aniños, pero foi a partir de aí o boom, eu creo que da música infantil, me parece. Un super éxito que continúa agora. Sí, a verdade é que sí, este ano ainda fixemos pois un tic-tac así un pouco especial cunha banda de música, non? Con 40 músicos atrás e para facer unha nova revisión dese tic-tac. Outro aplauso para Pablo. Gracias. Grazas. E de Pablo Díaz, o artista musical, a Pablo Díaz, artista xornalístico na Central de Datos. Moitas grazas, Jesús Sobrino, compañeiro, un aplauso para él tamén, por favor. Jesús Sobrino de Radio Marca. Silcerino, Sindo, con que vos quedades desta tarde? Con que tweets, con que comentarios, con que fotos? Pois os tweets que tiveron máis éxitos esta tarde pois foron os dos políticos que hoxe intervienen en varias ocasións no escenario e a verdade que están chamando moita atención especialmente a da alcaldesa e agora mesmo pois o de Francisco Jorquera representando o profesor da Casa de Papel. É dicir, que temos aí dous posibles actores. Sí, dentro de 3 anos, cando remate esta legislatura, polo menos. E ademais dicen que é complicado elegir entre todos por como fixeron entre políticos e actores. Bueno, supoño que a de oposición, si se queren retirar antes, pues seguro que yo agradece, pero bueno, eso deciden. Seguro que algún comentario malicioso deses tamén hai. Seguro, pero bueno, vamos a obvialo. Eu quedome con que este proxecto chegara tamén a Radio en Valencia e que fixeran eco deste programa. Pois moitísimas grazas, Silcerino, moitísimas grazas a Sindo Novoa, moitísimas grazas tamén a Javier Varela, a Carolina Regueira, a Uxío, a todos os que participaron neste club de redeiros, que, por suposto, ustedes nas redes podedelo seguir. Moitas veces onde non chegamos os medios de comunicación tamén chegan eles, así que o seu traballo é de agradecer. Señores, señoras, chegamos ao final. Loreto Silvoso, compañeira, para esa despedida, pois eres a primeira. Que vamos a decir? Gracias, Pablo, que pena que chegamos ao final desta 7ª edición. Que ben o pasamos, non? O pasaron o ben, seguro, non? Vostedes e nós tamén. E isto, a ver, do que se trata é ser unha reivindicación da radio local. Isto é unha homenaxe á radio local. Pero se por riba conseguimos os objetivos, benvido sexa. Para a SANOC, gracias ao Concello da Coruña por ese anuncio dese piso no ofimático, porque polo menos obxectivo acadado. Sí, señor. Alejandra López, de Radio Nacional de España. Nos marchamos con ganas de volver, por suposto, de seguir contando, de seguir sumando. Só dar as grazas a todos por facer real o que de outro xeito sería completamente imposible. Así que nada, 1000 bicos, 1000 apertas e ata sempre. Luis Llera, Onda Cero Radio. Grazas, Alejandra. Oichedes falar dun termo moi literario que é realismo máxico, verdad? Pois todos asistimos hoxe ao nacemento dun novo xénero radiofónico, radiofonismo máxico. Eso está a ser e eso seguirá sendo a Radio Conta. Carlos Alberto Sánchez, Radio Marca. Bueno, pois estamos rematando xa esta 7ª edición de A Radio Conta. Non? Pois estamos orgullosísimos de ser parte da mellora, por pequena que sexa, para asociacións como Renacer, Antonio Noche, Ecos do Sur, Agalure, Aspace, Asperga e, no caso de hoxe, de Asanoj. Agora, cando soen as 8 da tarde, xa estaremos falando de cando comezamos a organizar a 8ª edición o próximo ano 2020. Seguiremos traballando por facer que todas as ondas da radio da Coruña se unan nunha soa para facer a radio máis solidaria do mundo. Radio Coruña, Cadena Ser, Elena López.
Pois sí, o volvimos facer un proxecto único e pioneiro en España que volve ser unha realidade. É radio, sí, son voces, pero lles aseguro que dentro destes rostros que hoxe ven aquí hai ilusións como poucas, corazóns enormes que durante todo o ano buscan un oco para unirse nun só. Din que o xornalismo é, sobre todo, vocacional, pero con iniciativas como esta, lles aseguro que, sobre todo, é ilusionante. E sí, xa pensamos na oitava. María Nieto, de Inter Coruña. Saben eso que din de perdónoche o mal que me faz polo ben que me sabes? Pois espero que todos vostedes saiban perdoar o mal que fixemos algunhas cousas hoxe, o que nos trabucamos, a todos aqueles que liamos para estar hoxe en riba do escenario, as 3 horas que vos tivemos a todos vos aquí no teatro e a todos vostedes ao outro lado do aparato radiofónico. 3 horas de radio que para nós son maxia e que son periodismo, son xornalismo, como dicían os nosos compañeiros. A radio conta, a radio é unión, a radio é emoción e a radio tamén é solidariedade, que é o que estamos intentando facer dende hai xa 7 anos. Dende hoxe e para sempre, a radio conta. Leticia García Chas, COPE. Bueno, teño que confesar que son novata, debuto nesta 7ª edición da Radio Conta e o que quero destacar por enriba de todo é a paixón que puxeron todos os compañeiros para facer este programa. Falaban aquí do amor pola radio, é unha realidade porque sacan tempo de onde non o hai para facer estas 3 horas de radio. Chus Castro, Radio Galega. Bueno, eu teño que despedirme, eu sinto que a radio, bueno, que non puideramos ter 2 ou 3 horas máis porque estamos pasando ben, pero temos que despedirnos, e temos que despedirnos con unha moi boa nova. Acaba de chamarme unha amiga que dixo, bueno, eu podo colaborar con esta asociación co meu tempo libre, ese tempo para as familias, para que esas familias poidan pasear e ela quedar cos nenos. Toda unha boa nova. Vostedes tamén se poden asociar a esta iniciativa. Moncho Viña, deixámolo nas súas más. Na dirección xeral, Alfonso Hermida. Na coordinación xeral, Noela Bao e Adrián Menéndez. A imaxe corporativa é de Jorge San Luis. Na coordinación administrativa e no merchandising, Chus Castro. Na técnica, Alberto López, Manolo Palmeiro, Javier Romo, Xoan Alberto Rivero e Alma Fernández. Grazas a Javier de la Rosa, que fixo a viñeta desta edición da Radio Conta. E grazas ao fotógrafo Pablo Candamio pola súa reportaxe gráfica durante todo o programa. Van ser as 8. E remata a 7ª edición da Radio Conta. Os obxectivos, colaborar con a SANOG para facerlle algo máis doado día a día aos nenos con cancro e ás súas familias e facelo usando o que máis queremos, a radio. Somos diferentes e traballamos para empresas distintas, pero atopamos un punto de encontro. A Radio Conta o noso paraíso. Puxemos en escena un programa elaborado ata o último detalle, por iso este equipazo de máis de 40 persoas de todas as radios da Coruña. E quixemos trasladar a mensaxe solidaria e concordia a través do humor, porque o bo humor é a mellor forma de aliviar as penurias da vida. Teñeno presente, a Radio Conta, sempre, atra outra mellorada. Para! Non aplaudades. Non valeu. Hai que volver a empezar. Hai que volver a empezar, sinto, de verdade. De verdade, chamaron os xefes do G8 das radios todas e dixeron que nada, que moi mal, que volvades a empezar outra vez. Que non hai maneira, que isto non ten sentido.